Bos días. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao día 31 de xullo de 2025, sendo as 12:03. Vamos a comezar polo primeiro punto. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior. Se non hai ningún tipo... Sí? Ten a palabra Manolo Durán. Buenos días. Do PP. Yo últimamente siempre cada vez se recorta más el tema de las actas, pero sí que creo que en el acta del último pleno no queda reflejado fielmente lo que ha ocurrido. Cuando nosotros nos levantamos, no nos levantamos por una discrepancia, sino porque entendimos que se estaba utilizando un espacio de una moción para hablar de una moción que ya estaba debatida y votada por 3 ocasiones, y por eso nos levantamos y no queda constancia en el acta. Y es más... Sí, no, é que non oímos. Óyese ben. Creo que non se ve ben, si pode ser. Y a mayores, yo creo que es el fiel reflejo de lo que ocurre en muchas ocasiones, que es el corte y pega. Mismo la moción que fue defendida o iniciada por Rosana aparece como que fue a amparo. Es decir, porque, oye, es copiar la moción, me supongo. Claro, no lo sé, decir, oye, pero creo que al final tenemos que ser un poco, independientemente de la brevedad o el resumen que se quiera hacer en las actas, pues oye, ser un fiel reflejo de la realidad. Por eso que no estamos de acuerdo con ella. Bueno, no sé ahora muy bien cómo... Pero si no digo que no se recojan y que sea... A ver, vale, pero sí que creo que hay cosas que deben quedar reflejadas. Si nosotros nos hemos levantado no fue por discrepancia, sino porque entendimos algo que dejamos claro por 3 veces y nos levantamos. Y creo que eso debe quedar claro, independientemente que guste, no guste, se discrepe o lo que hay, y igual que el resto. Es decir, porque si no llega un momento que al final, oye, el acta cuando alguien quiere ir a verla no es el fiel reflejo de lo que ha ocurrido. Y no pasa nada por poner las cosas bien, digo yo. Decir, oye, yo entiendo que podemos reducirlas, ser breves, porque tienes el apoyo de la imagen y del sonido, pero también es cierto que, oye, lo mínimo que pongamos, que sea la realidad. O que legalmente se exixe é que a acta ten que ser sucinta e resumida. Ao haber, neste caso, medios electrónicos que consta as intervencións completas, o que se debe de facer, independentemente que ustedes teñan outra opinión, é recoller concretamente o sentido da votación, que é o fundamental. O debate xa está recollido tal. Se vostedes estiman o tal, a presidencia será que diga que se recolla, pero cando vostedes queren que algo conste en acta expresamente, en viva voz, sí que poden solicitalo, que conste en acta. Entón, aí sí que se debe reflectir en acta. Pero se non se pide que se recolla en acta expresamente, o que non se vai recoller en ningún debate. Pero yo no hablo de que se recoja el debate, ¿eh? Yo lo que hablo en este caso es, nosotros nos levantamos por unas circunstancias que expusimos claramente, y lo que se pone es que nos levantamos por otras circunstancias. Entonces, oiga, no es un tema de que sea más largo, más lento, que sea una frase de 10 palabras o de 3, sino que, oiga, si dice que nos levantamos, que ponga por lo que nos hemos ido. Y si pone que, oiga, la moción la defendió quien la defendió, que la ponga quien la defendió. Es decir, oye, eso no quita que después sea más amplio o sea más breve, pero creo que lo lógico es que se refleje la realidad, porque si no... Que non lle entro no fondo do asunto. No, pero es que si no... Claro, no, sin duda, pero lo que no puede... Lo que entiendo, lo que la acta, independientemente de que sea más larga, más breve, que tenga el respaldo tecnológico, lo que no puede es no decir la verdad. Y en ese caso no dice la realidad, a nuestro entender, porque la realidad es que, oye, y están aí las imágenes. Bueno, non sei exactamente o que di, non sei se ten aí a acta, eu a verdade agora non me dou conta exactamente o que di a acta. Nos dice que nos fuimos por discrepancias, y nosotros no nos fuimos por discrepancias, hemos dicho porque se estaba utilizando en 3 ocasiones distintas un tiempo de una moción para hablar de otra moción que estaba debatida y votada. Pero esos son Bueno, son discrepancias, ¿no? O sea, sí, realmente ahí hay una diferencia en todo caso en la redacción, exactamente, pero... Yo solo digo que no estamos de acuerdo con el acta. Si vosotros queréis aprobarla, la aprobáis. Si queréis retirarla y verla, lo hacéis, es cosa vuestra, no pasa nada.
Bueno, o sea, pero cal é a proposta exactamente do PP? Para que poña exactamente que? Na redacción? Non, digo eu, o sea... Perdona, vamos a ver, yo creo que estamos votando la aprobación de un acta que se presenta. Sí. Nosotros votamos en contra. Si queréis, Bueno, pero... Espera, déjame... Sí. Perdona, si queréis, la veis, si entendéis que tenemos la razón, la cambiáis y la traéis en otro pleno, y si no, oye, la dejáis aprobada, es cosa vuestra. No, porque... Yo no os voy a decir cómo tengáis que poner. Perdón, si me permito, alcalde. Aquí, concretamente, usted, si non está de acordo, deberá dar a opción, decir, a emenda que fago é esta. Entón, sí que se vota, pero a acta ou se aproba ou non se aproba, queda aí. Claro, é que precisamente por aí va a miña pregunta, ou sea, cal é a opción que realmente ustedes pretenden, ou sea, ou propoñen, en todo caso, eu non teño ningún problema, non sei se os demais... Bueno, sabíamos que podemos presentar una enmienda a lata en sí, si os parece, la dejamos para el siguiente pleno y se vota en el siguiente pleno a lata. Tampoco es, creo yo, una trascendencia tan importante. Bueno, una enmienda a ese punto en concreto, entiendo. O sea, a lo que no estamos de acuerdo con ella. Bueno, no sé si se puede dejar para el siguiente pleno y aprobar... La presidencia... Vale, pues nada, pues sin problema. Nós non temos problema, evidentemente, se considerou aí que había unhas discrepancias, evidentemente, na miña forma de entender as cousas, sí as había, pero bueno, si vostedes creen que hai unha redacción pois que pode mellorar eso, pois sin problema ningún, vale. E nós aí non vamos a poñer ningún tipo de problema. A ver, para que eu poida reflectir, digolles, concretamente, se retira do orden do día por discrepancias manifestadas polo voceiro do PP, no punto, digamos usted, o punto exacto, se é a moción de Palestina, se estou eu... Sí? Vale. Mocións de urxencia e moción de Palestina, de acordo? Sí. Entón, están vostedes de acordo en retirar do orden do día? Sí, estamos de acordo todos en retirar isto... No. Discrepancias sí, pero para nós é importante, relevante que se recolla na ata o motivo desas discrepancias, porque ti les acta. É verdad o que decía Manolo, ¿no? Que sí que hai medios técnicos que apoyen todo eso, pero eu o mellor, si a leo tal e como está, discrepancias, non lle dou importancia. Pero se sei cal é o motivo, igual me interesa saber que pasou. Vamos a ver, a mí personalmente me parece algo que ten moi pouco sentido, o sea, que estemos realmente aquí pois debatindo sobre este tema que me parece sinceramente un pouco absurdo, o sea, ustedes, na miña opinión tamén, vostedes se retiraron no momento en que se retiraron por discrepancias, porque foron discrepancias, non poden decir que non o foron porque realmente o foron, que podan propoñer outro tipo de redacción. Eu non tiña problema en que propoñeran outro tipo de redacción, pero tamén me parece ni siquiera saben, incluso ni siquiera saben a palabra que podrían utilizar, porque realmente bueno, de discrepancias está claro. O que pasa aquí habría que saber o motivo desas discrepancias. Por favor, de feito o concelleiro dixo de esperar ao siguiente para mirar exactamente que palabra podían utilizar. Non dixo eso, señor alcalde, non dixo eso, dixo que non se sabe, que non sabíamos que podíamos tener unha enmenda e que entonces que a enmendaríamos e a deixan para o próximo pleno. Claro, para buscar a palabra correspondiente. Bueno, mire, eu sinceramente tampouco, non, entonces para que? O sea, entonces para que? Bueno, pois veña, bueno, vamos a esperar a que veña Bueno, vamos a agardar entonces que veña o concelleiro do PP e votamos, sí. Acaba de salir, vamos a esperar. Pois a admitila tal e como está ou... Para se constar a discrepancia no punto da moción de urxencia relativa a Palestina do voceiro do PP, o presidente somete a votación a aprobación. Sí. Alguén presenta unha moción que aparece esa persoa, non? Pero é que, a ver, non, é que fala, aí o debate non o pon, entón, eu firmei a moción. E
expositor reflexa textualmente como está a moción e por iso como amparo. Claro, pero me É algo refiero, por importante. exemplo, na JPT non pon que é na defensa. Entón, Aí, ou non pos, por ou eso. se pos que é na defensa. Pero entonces é que algo sin importante. Pero vostedes- A mí me parece que o redactou o secretario daquela maneira Vostedes teñen o dereito, como lles decía, in voce, o programa. decir que consta en acta. Dicindo que consta en acta, débese recoller na acta sucintamente a intervención. No está prescrito, está copiado la moción. Copia das mocións. Copiar igual, Claro, copia das mocións. Porque en realidad o sentido de unha cantas veces, en cantas altas, moitas veces que han recogido textos, non me pode foi importante, claro, consideramos, porque estaríamos dando volta constantemente que de verdad. Pero ahora si sai medio, porque saben que es necesario. Agardamos, é que Bueno, vamos a agardar. Non sei, o sentido. Dimos, se lle deu permiso para salir un momento, para ausentarse un momento, vamos a agardar un ratiño. Claro, sería algo urxente. Non sei. Igual debe ser rápido, se podemos saber, non sei. El primer punto. Nada, vamos en concreto a votar este punto, si é que é necesario, sí, a aprobación da acta anterior ou non. Votos a favor da aprobación da acta anterior? Votos en contra? Bueno, hai un empate, entonces vamos a proceder a facer unha segunda votación. Votos a favor da acta anterior? Votos en contra? Pois queda aprobada en segunda votación por o voto de calidade do alcalde. Ben, o segundo punto é dar conta dos decretos ditados desde a última sesión, foron pasados a través de gestión no expediente do Pleno. E o terceiro punto é a aprobación provisional do crédito extraordinario 1/2025. Sí, pois ten a palabra o señor Concelleiro de Facenda. Ben, bueno, bons días a todos. Nada, traes este punto porque, bueno, xa nos comunicaron desde o Ministerio de Facenda o que nos corresponde tras actualizacións a conta que se aprobou vía decreto lei e que foi ratificado no propio Congreso. Entonces nós tiñamos presupuestado neste concepto de transferencias a conta 2.610.000 euros. O que nos vai a corresponder este ano, xa comunicado por eles, é de 2.672.227,82, é dicir, é máis do que nós tiñamos previsto, polo tanto se considera un ingreso a maiores. E tamén o que é a liquidación do presuposto do Estado correspondente ao ano 23, tamén nós tiñamos presupuestado 150.000 euros e a cuantía que nos vai a chegar é 175.620,10. Entonces, como hai un ingreso a maiores de 62.227,82, nada, pois o que se fai é dotar de crédito extraordinario que non estaba recollido porque sempre se fai vía
vía remanente, dotar o crédito necesario pois, para a celebración da comida dos maiores, cunha dotación de 40.000 euros, que nunca chega a ser de 40.000 euros, porque sempre se licita por un pouquiño por debaixo, mais sempre hai despois ingresos das empresas colaboradoras. Entonces, bueno, o coste sempre é menor, pero bueno, o precio de licitación ten que salir polos 40.000, en principio que se trae a pleno, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Nada, nos vamos a votar a favor. Gracias. A señora concelleira portavoz do BNG. Bo día, nós tamén imos votar a favor. Bueno, en concreto, bueno, Nos Pobra tamén vai a votar a favor. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Buenos días de nuevo. Nosotros vamos a votar a favor, pero sí que lo que nos llama la atención es que una actividad que ustedes mismos reconocen como que tiene periodicidad anual, que es indemorable su realización, no esté contemplado en el presupuesto general. Yo creo que realmente, independientemente de que tengamos unos ingresos extraordinarios por la liquidación del Estado, que oye, es una gran noticia y una buena disposición, realmente creo que es algo que ya debía recogerse en el presupuesto, cuando entiendo que es una actividad que, como ustedes dicen, tiene una periodicidad anual, ya está totalmente integrada y establecida y que realmente debía ya estar ahí recogida. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, moi rápido. Bueno, sí, é unha boa noticia, pero porque se fai un presupuesto prudente e non se inflan os ingresos, senón claro que non habría esta posibilidad. De todas formas, decirlle que no programa económico 338, que é o de festexos, hai unha partida xenérica para diferentes actividades que son 170.000 euros, que, independientemente de suplementar a través de remanente ou este crédito extraordinario, hai crédito, se podría facer a comida sin ningún tipo de problema. Que pasa? Simplemente para non minorar outras actividades que se ten previsto facer, pois sempre se suplementa vía remanente ou simplemente, neste caso, como temos esta posibilidade, pois se fai a través dun crédito extraordinario. Independientemente que non fagamos o anterior, nunca se vai deixar de facer isto, independentemente de que non veña especificado no orzamento, porque como comprenderán, a partida de festexos na 338 non se especifica, na partida de actividades xenéricas non se especifica exactamente en que se fai cada cousa, ainda que, bueno, nós sí que o temos máis ou menos contemplado, sobre todo a miña compañía de festexos. Pero, bueno, non hai ningún tipo de problema, e independientemente de non facer ninguna destas operacións, estése tranquilo que a comida sempre se vai a realizar, polo menos mentre eu este aquí. Grazas, concelleira do PSOE. BNG. Nós tampouco. PP. Supongo que siempre se hará, no porque usted esté ahí, sino porque es algo que está institucionalizado desde hace muchos años. Y oiga, lo único que nos sorprende es que realmente tengamos que estar con algo que ya, con lo que ustedes cuentan. Si la cuentan, me supongo que la partida de festejos que usted nos hace mención ya estaría ahí. Es decir, oiga, pero lo que nos ponen en la memoria no es eso. Nos dicen que, oiga, porque gracias a ese mayor ingreso se puede hacer algo que realmente tiene periodicidad anual y que realmente consideran indemorable. Yo solo manifestar lo que ustedes ponen en el documento, no la intención. Grazas. Pois remato o turno de preguntas ao concelleiro de Facenda. Nada, simplemente o que se pon na memoria que non está contemplado no orzamento vixente é porque non se pon genéricamente para que a cada cousa, simplemente é unha bolsa de vinculación, é da partida, e que se pode destinar para diferentes cousas. De todas formas, independentemente de facelo ou non, íbase a facer, e cando lle digo que, bueno, mentre eu este, lógicamente, o concelleiro de Facenda sempre vai a ter a dotación para facerse, claro, polo menos mentre eu este, pois cando independientemente de que goberno este, pois ao mellor decide algún ano non facelo, pero bueno, non vai ser, polo menos mentre eu este, o caso de que non teña a dotación. Me refería a iso, lógicamente, xa sei que é algo institucionalizado e que ademais, bueno, pois creo que todos estamos de acordo en facelo. Grazas. Vamos entonces a proceder á votación. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobado por unanimidade. O punto 4 é o relativo a unha proposta da alcaldía para a determinación das festividades locais
correspondentes ao ano 2026. Bueno, pois se propoñen como festas locais para o ano 2026, en concreto, o día 17 de agosto, luns do Carme dos Pincheiros, e o día 21 de setembro, luns do Nazareno. Ten a palabra o señor... No, nada. Soe? Benega? Vou a votar a favor. Benega? Ora, eu estaba pensando, penso moitas veces, ao mellor demais nas palabras, non? E non somos moi poucos amigos da institucionalización. Somos partidarios das institucións, pero non de facer as cousas porque este institucionalizado. Ainda que aquí que se podemos decir que os días festivos son tradicionais relativamente, pero o noso voto xa entra dentro do tradicional porque nós nos imos abster. Nos consideramos, como sempre decimos, que se teria que abrir un debate, sobre todo sobre estes festivos, sobre o luz do Nazareno e o luz dos Pincheiros, porque son festivos que consideramos que non aportan nada o que son as festas, que xa son o suficientemente importantes con actividades moi destacables os outros días e que ao mellor sí que ao longo de ano pois había que ter en conta outras festividades xunto con colectivos e con incluso sectores económicos importantes. Polo tanto, nós imos votar en contra. Grazas. Bueno, a postura nos pobra, evidentemente, votar a favor. PP? Nosotros vamos a votar a favor. Non sei se alguén quere engadir algo máis. Pois entonces vamos a proceder á votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada por 10 votos a favor. Non? Sí. E 2 abstencións. Pasamos ao punto 5, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do imposto sobre bens inmobles. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, bueno, traemos a modificación esta ordenanza por un tema simplemente de que a ordenanza que leva moitos anos aprobada, a última revisión foi no ano 12, e resulta que tras trasladar, como todo o mundo sabe, a delegación do cobro de impostos na Diputación, pois a Diputación nos chama e nos di que ven que na ordenanza non está, digamos, a excepción do mínimo, é dicir, aqueles inmobles que por ter baixo valor non pagan este IBI, hasta ahora viñase aplicando de forma, bueno, vamos a decir, irregular, por costumbre, viñase aplicando así. Entonces, bueno, que se nos dixeron é que, lóxicamente, ten que estar contemplado na propia ordenanza. Entonces, bueno, únicamente o que se trae é, pois, estas excepcións por ese baixo valor destes inmobles, pois, que quedarían exentos polo que acabo de comentar. Non se toca absolutamente nada máis, os valores siguen sendo os mismos que se estableceron na última revisión, simplemente se trae, pois, para corrixir algo, pois, que a ordenanza non contemplaba e se estaba facendo mal. Moitas gracias. Señora concelleira do PSOE. Nada, vou votar a favor. Gracias. Benega. Votar a favor tamén. Nos Pobra tamén vai a votar a favor. PP. Nosotros nos vamos a abstener, pero podríamos, no sé si tenéis el dato, de qué importe global estamos hablando de toda esta exención. No, supongo que no sabéis ni cuántos son, ni cuántas parcelas son, ni el importe global que fuera de toda la cuantía. Pois ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Digo que non teño problema en mirarcho, porque esa información dos que hasta ahora estaban exentos, supoño que en recaudación sí que o han de ter, entonces sí que che podo pasar ese dato. Eu agora aquí non o teño,
xa che digo, viñas aplicando por, creo que según me comentaran, vía decreto de alcaldía hasta ahora por un tema de costumbre, supoño que por comodidade se facía así, non digo que non, pero bueno, sí que é verdad que a Diputación nos advirteu desto, intervención cando, que claro, incluso intervención me dixo que el tampouco, efectivamente, pues nunca se había fijado, non se habían dado de conta, entonces, en canto a Diputación nos advirteu, pues o primeiro que fixemos foi efectivamente dicir, no que traer a pleno é contemplar. E o dato, xa lle digo, pregunto yo en recaudación e yo dou sin ningún problema, pero agora eu aquí non o teño de cabeza, vamos. Señora concelleira do PSOE, BNG, PP, pois remata o turno de intervencións o señor concelleiro. Non, nada máis, agradecer simplemente a aprobación, é o que digo, é simplemente subsanar algo pois que non estaba contemplado e non ten máis debate tampouco. Gracias, vamos a proceder á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións, pois queda aprobada por 6 votos a favor e 6 abstencións. Digo, sí, perdón. Vamos a pasar agora ao seguinte punto, que é o punto 6. Aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 18, reguladora da taxa por utilización de instalacións deportivas. Ten a palabra o señor concelleiro de Deportes. Sí, bueno, nada, como xa comentei na comisión informativa, dentro do traballo que se fai desde que eu estou de concelleiro de Facenda, é a revisión de algunhas ordenanzas que consideramos que estaban polo tempo transcurridos desde a última actualización. Esta, por exemplo, a última foi no 2012, entendemos que se habían quedado soletas, entón simplemente o que se fai é unha actualización das mismas. Nesta concretamente se establecen, se poñen, digamos, nas tarifas aplicables algunhas instalacións que non estaban hasta ese momento contempladas e, lóxicamente, porque ao mellor daquela ainda non existían, entón simplemente o que se fai é unha actualización, así como unha corrección de erros, porque en algún dos puntos tamén viña, diferenciaba en función a tarifa, en función se eras do Concello da Pobra ou non, entonces intervención sí que advirteu, cando nos puxamos a revisar isto, que isto non podía estar redactado así, entonces simplemente é unha actualización e mellora da propia ordenanza, é o que se trae a pleno. A parte, bueno, tamén comentar que se establecen excepcións que non estaban hasta ahora contempladas, e tamén unha bonificación para aquelas persoas que, bueno, se son xa socios da piscina municipal, pois tamén teñen, se usan a parte outra instalación deportiva, pois tamén teñen unha bonificación. En principio, pois, nada máis. Depois, se calquera dúbida, pois, aclaro no seguinte turno. Moitas grazas, concelleiro do PSOE. Concelleiro BNG. Nos tampouco. PP. Yo me gustaría que nos aclaráis por qué se hace una bonificación del 50% a las personas que son socios de la piscina. ¿Por qué discriminamos o positivamente a unos usuarios o negativamente al resto de los usuarios de las instalaciones municipales? Entiendo que, oye, si queréis una bonificación, que me parece correcto, sería el que utilice dos o más instalaciones deportivas, pero no el que utilice concretamente una, le vamos a beneficiar. ¿Por qué perjudicamos al resto de las personas que hacen deporte en nuestro municipio en beneficio de los usuarios de la piscina? Eso es una. Y la otra cosa que me gustaría que nos aclararan era cuánto es el importe recaudado por estas tasas en el ejercicio pasado y los dos últimos. Oye, el dato que tengáis ahora... Sí, lo tenéis, claro. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de Deportes. Ben, bueno, realmente cando lle propuxen aos meus compañeiros en reunión de goberno a necesidade de actualizar esta ordenanza, realmente unha das ideas que surxeu, e ademais creo que foi idea de Lois, a min non me desagradou, que foi, bueno, pois intentar, digamos, incentivar un pouco non só que use esa instalación, sino que ademais pois tamén se poda incentivar, digamos, o uso da piscina. Non se pretende que vai en detrimento de ninguén, porque, bueno, normalmente os usuarios individuales que usan as instalacións, os clubs, lóxicamente, xa teñen unha excepción porque colaboran co Concello, non se lle cobra por usar ninguna instalación, porque ademais colaboran cas escolas deportivas do Concello, pero é verdad que, por exemplo, os usuarios individuales non suelen usar máis de unha normalmente, é dicir, por exemplo, hai un grupo de
de rapaces que anualmente pois alquilan o pabellón 2 días á semana, creo que é de 9:30 a 10:30. Despois tamén hai sobre todo hai algunha persona que está preparando posicións de policía pois que usa, por exemplo, as pistas de atletismo, pero é moi difícil, é moi raro que coincida un mismo usuario usando dúas instalacións á vez, é dicir, por eso non se contemplou, e o da bonificación pois surxeu desa idea que a mí non me pareceu mala, sabes? E despois, en canto á recaudación do ano pasado, o ano pasado por esta taxa recaudáronse uns 1.135 euros, aproximadamente. Euro arriba, euro abaixo, estou lle dando dato máis ou menos aproximado, sí. Moitas gracias. PSOE, BNG, PP. Bueno, seguimos sin entender el tema de la bonificación de la piscina, porque no creo que sea que lo utilicen a la vez, porque es imposible estar en dos sitios al mismo tiempo. Si entendemos que si lo que queremos es promocionar el uso de las instalaciones deportivas, no habría que discriminar una en beneficio de las demás. Pero bueno, es su decisión y su criterio. Pois remata o concelleiro de Deportes. No, bueno, a ver, insisto no que dixen antes, non se quere discriminar a nadie, simplemente é, pois, digamos, a piscina ten uns 1.000 usuarios, pois é unha forma, pois, ou entendemos que pode ser unha forma de incentivar que se incremente este número de socios, pero non é por outro motivo, nin porque se queira discriminar a outros usuarios, é dicir, as instalacións nas horas que hai libres dentro do que son a actividade dos propios clubs se deixan sin ningún tipo de problema, e as tarifas realmente non teñen casi potestad recaudatoria porque, insisto, suelen ir grupos bastante grandes, entonces, por exemplo, a última petición que temos é para uso de instalacións da pista de atletismo, unha persona que ademais comunicou que iría con 6 máis para preparar unhas probas de policía local, claro, é a persona que solicita quen fai o pago, pola hora que solicita, claro, dividido entre 7, pois sale unha cantidad realmente ridícula, entonces non ten, xa vos digo, está simplemente actualizar erros que tiña, meter outras instalacións que non estaban contempladas, como é o campo de fútbol de Cadreche ou o reciente módulo de atletismo, e simplemente pois é actualizala. Xa lle digo, da bonificación, a intención é esa, depois, como toda bonificación, pode ser eficaz ou non, en caso de que vexamos que non fora eficaz, eu darei a razón e traeremos a modificación, non ten máis problema, pero bueno, creo que é unha ordenanza que agora queda actualizada e que agora queda ben, é dicir, queda polo menos axeitada cos tempos. Moitas grazas, pois vamos a proceder logo a votación para a aprobación inicial desta modificación da ordenanza fiscal número 18. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada por 6 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos agora ao punto número 7, número 8, non? Non, 7. Aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 15, reguladora da taxa polo servicio de mercados municipais. Ten a palabra a señora concelleira de Comercio e Mercados, portavoz do BNG. Bo día de novo. Bueno, pois o que traemos é a modificación do que é a taxa reguladora dos mercados municipais, pero nos puntos que atinse ao mercadillo dos mércores. Vanse suprimir algúns dos artigos, sobre todo a proposta do que é do servicio de intervención, porque facían referencia á normativa que non ten por que estar nunha taxa fiscal, pero sino que é na propia ordenanza de regulamento, e despois digamos que hai 3 aspectos que se cambian, que son os máis salientables. Un ten a ver co que é a taxa se cobraba por metro cuadrado e ora se pasa a cobrar por metro lineal. A taxa, sabedes que o período de pago era ao principio do trimestre, os primeiros días do trimestre por anticipado, e ora se pasa a cobrar ao final do trimestre do que se ten que pagar a taxa, e despois, co respecto que ao precio da taxa, vai haber bonificación, unha bonificación xeral dun 25% no primeiro e cuarto trimestre do ano, porque son aqueles trimestres que cadra cos peores meses, digamos, falando climatolóxicamente do que do ano. Hai unha bonificación dun 25% e despois vai haber unha bonificación dun 50% neses 2 trimestres para aqueles persoas ambulantes, aqueles comercio ambulante que non teñen ningunha débeda en período para pagar en período executivo. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Nada, neste turno simplemente dicir que vou votar a favor. Despois, en todo caso, añadirei algo máis.
Concelleira do PSOE. Concelleira de Nos Pobra. PP. Nada, buenos días. Sí que queríamos saber por qué el cambio de criterio de metros cuadrados a metros lineales, si las tasas, la modificación que hacéis de la ordenanza, no digo que haya sido consensuada, pero sí que se ha consultado con los usuarios de la plaza. ¿Cuántos de ellos están hoy al día, cumplirían el requisito para tener la bonificación del 50%? ¿Cuánto es la recaudación por este concepto del año pasado? Y nada más por ahora. Gracias. Señora concelleira BNG. Por metros lineales se cambia porque unha vez que estamos sobre o terreno facendo traballo de campo xa se viña aplicando. En realidad, incluso cando despois preguntamos ao propio servicio se poñía metros cuadrados, pero se cobraba a tasa o que devengaba por metro lineal, pois comprobamos que metro lineal, e unha vez que falamos, o que acabas de decir, consensuamos co que os propios feirantes, pois vemos que é moito máis factible e máis viable cobrar polo que é o metro lineal. O tema de datos, bueno, os datos, eu che podo falar de porcentaxes, eu asumo no ano 23, a finales do 23, o que é a responsabilidade desta concellería e o que ten que ver con isto, e te podo falar, se queredes os datos, despois os preguntamos a recadación e vos damos en líneas xerais, pero nin o 10% dos postos estaban pagando, nin o 10%. Neste momento, o primeiro trimestre, eu penso que está no 90% e no segundo trimestre, estamos falando do 25%, podemos estar que casi polo mismo, nun 80%. Temos que darnos conta que todo o que tiña que ver de ordenanzas son dos anos 90%. Non hubo ningún cambio ni ninguna revisión non só desta tasa, sino da ordenanza do regulamento desde os anos 90. Entón, bueno, é un proceso que leva bastante tempo, pero que a día de hoxe podemos estar, grazas aos propios comerciantes ambulantes, aos feirantes, gracias aos técnicos municipales e a todo o equipo do Concello, pois que estamos en porcentaxes moi elevados. Gracias, Se queres o importe, bueno, pois falamos con recadación e despois se vos pasará a cantidade. Gracias. Concelleiro de VIPs. Nada, simplemente comentar, se Amparo me permite, eu hasta onde teño entendido, sí, hasta onde teño entendido, anda entre, non teño dato exacto, pero entre 32.000 a 40.000 máis ou menos a recaudación anual. Eu creo que este ano, polos datos que ela me vai pasando, creo que vai ser máis. Nos no presupuesto estimamos o que hasta ahora era conocido, pero, bueno, ojalá se incremente, como dato que di ela. E despois, bueno, co resto, ca bonificación do 50% estou de acordo, a do 25%, bueno, me costa máis tragala, pero, bueno, vou non votar a favor de todas formas, pero bueno, nada máis. Gracias. Señora concelleira do PSOE, Nos Pobra, PP. ¿Y tenéis una estimación de la diferencia de ingresos que supone el cálculo por metros cuadrados al cálculo por metros lineales? A ver, Pois se remata, sí. Remata as intervencións entonces Nosa estimación que fixemos, sobre todo para aplicar as bonificacións, porque sabedes que cando se calcula a tasa é sobre os gastos que supón o que é esa actividade. Un gasto importantísimo aquí son as tasas de portos que pagamos mensualmente, que oscilan entre os 1.700 e 2.000 e pico de euros, o que son mensuais, e a eso hai que engadir todo o que é de limpeza, o reparto que se lle fai pois dos recipientes para que eles depositen os residuos todos os mércores, etcétera, etcétera, etcétera. Neste momento, nós por eso calculamos e nos cubría perfectamente eses gastos, pero mirade, o máis importante xa non estamos falando da cantidade, senón que incluso os postos, o número de postos que hai, porque nós traballamos sobre un plano que hai feito, que pensamos que é do ano antes sobre o 21, dun plano donde estamos en 136 postos, e entón o que estamos facendo é dar licencias, porque non había, incluso algúns nin estaba regularizado todo o que era o tema das licencias. Entonces neste momento, por eso falaba o concelleiro de Facenda de que vai haber incremento, porque incluso postos que, ou digamos que feirantes que estaba ocupando un posto e que non constaba, pois neste momento pois xa se lle está dando licencia.
Entón, os datos a nivel económico, se queres, os pasamos a posteriori, pero como os datos que dou o Concelleiro de Facenda, o incremento xa non é que sea notable, non é notabilísimo. E non a nivel financiero, sino a nivel, porque xa decimos, estamos regularizando o que é o número de postos. E a día de hoxe podemos presumir, comparativamente con outras poboacións similares ás nosas, que temos un mercado importante atendendo o número de postos, pasan bastante dos 100, incluso temos solicitudes novas para poder ampliar ese mercado e cunha oferta pois moi variada. Grazas. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada por 6 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos agora ao punto número 8, que corresponde á aprobación inicial da alteración da cualificación xurídica do Camiño Público número 419. Pois debido á ausencia neste pleno do Concelleiro de Urbanismo, vai a defender a moción a concelleira Estefanía Ramos, tamén de Nos Pobra. Bos días a todos e a todas. Pois no pleno de novembro de 2016 foi aprobado definitivamente o inventario de camiños municipal, onde se recollía un camiño no Freixo con número de activo 419. A esta inclusión foi presentada unha alegación onde a persoa alegaba que o camiño era de titularidade privada e acreditaba e presentaba xunto con esta alegación a cartografía catastral as escrituras pois que demostraban pois esta titularidade, non? A partir de aí, os servizos de urbanismo, o servizo técnico, emite un informe que propón no seu informe a retirada do camiño do inventario de bens por quedar debidamente acreditado que se trata de un camiño que pode ser de titularidade privada. Según informa, o camiño non consta no catastro a data de 18 de xullo de 2025, o camiño non consta tampouco no estudo de núcleo de Pexón e non constan infraestructuras de saneamento e abastecemento. Entón, que concurren todas as circunstancias para unha posible retirada do camiño como público dada a súa inexistencia histórica, así como non está recoñecido público polo Pexón. Entón, pois traemos a proposta da alcaldía de retirar, desafectar o camiño e pasar de público a privado. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Xoe? Sí, bueno, vamos a votar a favor, porque ademais este camiño pois xa levaba tempo esperando que se trouxera a pleno e despois de facer pois o traballo que hubo que facer dende Secretaría, pois por fin o podemos traer para a súa modificación. Gracias. Benega? Tamén imos a votar a favor, porque aparte, de pasar todos os procesos administrativos, tanto técnicos como xurídicos, e comprobada toda a documentación, incluso a documentación dos propietarios, pois queda amosado que é un camiño que é privado, e tamén dentro da propia herdanza do que é da propiedade, xa houve un tramo, quero recordar un tramo que xa viñera ao pleno e que xa tamén pasara o que este mismo procedimento. Polo tanto, nós imos votar a favor. Gracias. Pepe? Nosotros vamos a votar a favor, como ya ocurrió con la otra parte del camino en su momento, porque si es una propiedad privada, no hay nada que discrepar sobre algo que está totalmente acreditado. Nos favora? Bueno, pois se non hai nadie máis que teña nada máis que engadir, pois procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto 9, que é a moción do Grupo Municipal de VIPS para exixir á Administración Autonómica a limpeza das estradas da súa titularidade. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Sí, bueno, unha das labores que fai o Concello todos os anos, que cada vez supón máis coste económico, é o desbroce de diferentes camiños.
Claro, a partida desde que eu estou aquí como concelleiro pasou de 50.000 euros no presuposto que había do ano 22, que é o que había en vigor cando eu cheguei como concelleiro de Facenda, a 128, que é no que estamos no orzamento deste ano. Polo Concello transcurren diferentes estradas autonómicas, municipales e provinciales. Nós xa reiteramos, lóxicamente, sempre falamos cas administracións que teñen camiños da súa competencia por aquí, ca Diputación falamos por teléfono, a Xunta se lle enviou xa o ano pasado 2 escritos, dos cales non obtuvemos resposta, da Diputación polo menos sempre temos resposta, e xa nos podrá gustar máis ou menos que o faga antes ou dispois, pero bueno, sempre che comunica máis ou menos unha data aproximada. Este ano, por exemplo, dixeron que iban a empezar en Rianxo, que entonces aquí acabarían, aquí igual chega máis tarde, entón xa decides ti como Concello se asumes o gasto de limpar as súas ou non. Pero que a Xunta temos o problema de que xa non é que non o faga, polo menos desde que estou eu de concelleiro, e ademais é unha estrada moi principal pola que transcurren bastantes vehículos, que ademais é transversal en todo o Concello, pero xa non é que non a limpe, que xa é malo de por sí, senón que ni siquiera contesta os escritos, de decirche se teñen previsión, non teñen previsión, ou simplemente che mandan a paseo, che din, mira, valo facer ti, como vas facendo hasta ahora. Isto para o Concello aproximadamente supón un custo de limpar esta estrada que tens que ter unha colla contratada máis ou menos, lévalle semana e media, supón cerca de 20.000 euros aproximadamente. Entonces, bueno, estos cartos se podían estar destinando dentro desta cuantía global a outros camiños que sí que son de titularidade municipal, que hai que repasar máis dunha vez ao ano, e estamos un pouco pois por este incumprimento da administración autonómica pois máis atados. Entonces simplemente nós como goberno xa reiteramos escritos, pois agora simplemente eu como partido político municipal daqui o que traio é que o pleno, xa non só o goberno, o pleno reclame a administración, neste caso a Xunta, pois que cumpra a súa obriga e limpe a estrada, que tampouco se está pedindo nada do outro mundo, igual que nos exixen a nós limpar as nosas, e igual que se exixe pois a calquera outra administración. Nesta primeira intervención pois nada máis. Gracias, señora concelleira do PSOE. Pois ben, eu vou a votar a favor porque, pois un pouco na línea que está falando o meu compañeiro, é un pouco vergonzoso que teñamos que estar pedindo isto outra vez pois aquí a administración máis importante que temos no noso país, que agora mesmo é a Xunta de Galicia, e que realmente se tería que preocupar das súas estradas, porque a verdade todos sabedes que o tema da limpeza é importante para o Concello, importante para os veciños. Vos, como Partido Popular, nos exixides a nós que teñamos os camiños limpos e ca erva rozada, que me parece o máis normal, pero tamén lle teremos que exixir a Xunta de Galicia. Vou a corrixir ao meu compañeiro porque dixo que ca Diputación estamos en contacto telefónicamente e non nos reunimos coa Diputación. Aquí hai un encargado de zona que se reuneu con nós, que se planea, que nos dixo por que o retraso, porque tamén lle berramos á Diputación. E, nos explicou que houve unha licitación e o período se retrasou, pero evidentemente eles están cumplindo. Como decía el, xa nos gustará máis ou menos, pero están cumplindo coas súas obrigas. E unha vez máis nos encontramos de que a Xunta de Galicia pois non fai o que ten que facer nos concellos. Parece que a Pobra do Caramiñal pois que nos ten olvidada, non sei por que será. Me gustaría saber se o Porto do Son está na mesma situación que nós. En todo caso, creemos que é fundamental que limpe as estradas e que tamén dedique un mantenemento, porque tamén a mesma entrada na nosa calle principal da Pobra do Caramiñal hai tempo que se lle reclamou que arranxaran, porque ademais ten uns puntos que perxudican a uns negocios e tampouco nos fan caso, co cal o vamos a ter que acabar facendo nós e eso repercute nos cartos dos nosos veciños e veciñas, cousa que tería que pagar a Xunta de Galicia. E iso é o punto máis grave, sabes? Porque xa non é cuestión de que o pague o Concello non paga, e os cartos do Concello son dos veciños e das veciñas, que non tiña que ir para o que se ten que facer cargo a Xunta de Galicia. Entonces, sí que me gustaría que este pleno votase a favor desta petición, porque é en beneficio das veciñas e dos veciños e non de partidos políticos, e non de unha necesidade que ten o Concello. Moitas gracias. BNG.
Bueno, hoxe é VIP quen presenta esta moción, pero xa o BNG presentou varias mocións neste senso, non? Que as diferentes administracións, lóxicamente, teñen que asumir a súa responsabilidade e, sobre todo, as súas competencias. O estado da C305 de mantemento e limpeza a entrada e saída da nosa vila é escandaloso. É escandaloso para este goberno e escandaloso para todos os veciños. E claro, cando os veciños veñen aquí e preguntan que hai que limpala e lle decimos que é competencia da Xunta, pois te din, pero está no Concello, non? Entón hai que explicar gráficamente, iso é como se o muro da miña finca, pois yo mando o ten que limpar o veciño e non son eu que o teño que limpar. Pois neste caso é o mismo. Hai unha deixadez inmensa do que é das súas competencias e do que realmente ten que traballar, ten que facer. Polo tanto, exiximos unha vez máis, porque xa digo, xa o BNG trouxe este tema bastantes veces, de que a Xunta asuma dunha vez o que é limpeza e mantemento das vías das cales é titular. Grazas. Nos Pobra. Ben, por Nos Pobra tamén vamos a votar a favor, non só a C305, senón tamén a C302, o que todos coñecemos pola reta de Lesón, eso botas en limpar todo o ano, a non ser que nós lle votemos man, e realmente coincidimos aquí moitas veces que eso implica unha inseguridade tanto para os peatóns como para os vehículos, e realmente un concello pequeno como o noso, ter as vías municipais limpas durante todo o ano é un gran esforzo, e aínda máis se temos que facernos cargo de outras vías pois que non nos correspondería, non, como administración local. Co cal non nos queda máis que apoiar a moción e esperar pois que a Xunta o reconsidere, porque non sei se pasan por todo o son, pero Padrón non hai moito tamén saiu reclamando na prensa que a Xunta se fixera cargo da limpeza das vías da súa titularidade, co cal non somos os únicos, insisto en que o replanteen e que busquen a maneira de poder facer polo menos a roza manual que eu levo 8 anos no Concello e non os vin nunca por aquí. Teño falado personalmente co vigilante de carreteras e dicirme que non teñen medios humanos para poder facerse cargo da roza manual, porque teñen unha zona moi amplia e daquela, cando eu falei con ele, eran 11 persoas. Por escrito non nos contestan. Entonces eu entendo os veciños e veciñas que se dirixen a nós como administración máis próxima e nos reclaman que insistamos. Pois con esta moción eu quero unirme tamén a insistir en que por favor veñan a atender as súas vías. Moitas gracias. Señor concelleiro portavoz do PP. Bien, pues nosotros vamos a votar a favor, porque entendemos que todas las administraciones tienen que ser responsables de aquello que es de su titularidad. Entonces, si es obvio que no lo hacen, hay que exigírselo, no solo porque lo proponga VIP, supongo que la alcaldía lo habrá hecho de forma insistente, pero que entiendo que es una responsabilidad del titular de la vía realmente garantizar la seguridad, la limpieza y sobre todo el mantenimiento de la instalación de la que es titular. Gracias. Señora concelleira, concelleiro, perdón. Gracias, alcalde. Nada, simplemente agradecer a todos o voto a favor. Nada, espero, bueno, que, como di miña compañeira Estefanía, Fanny, se replanteen, digamos, por que non o fan. Eu non me vou meter aí, ainda que podo ter a miña opinión. Lóxicamente este ano xa teñen o traballo feito, que non veñan xa este ano, pero bueno, que si pode ser po ano, que sí que nos eviten facelo e ter que invertir en vías que non son nosas, para nos, nas que sí son nosas, poder invertir o máximo posible. Nada máis. Concelleiro Soe, BNG. Que a mí me parece, non sei como calificalo, pero que a Xunta de Galiza diga que non ten medios para asumir, cando menos de maneira manual, esa limpeza, claro, os traballadores, claro, entón os concellos sí que temos medios, verdad? Multiplicamos as brigadas e sí que temos medios para asumir verdadeiramente o que lle preocupa e o que é preocupante a toda a veciñanza. Bueno, eu non vou decir o que penso, pero simplemente o BNG agarda que non sea outro tema máis da atitude que ten a Xunta de Galiza con respecto aos concellos que podemos calificar de partidista. Moitas gracias. Nos Pobra. Ben, simplemente que esa versión a dou un traballador, non entendo que non falaban nome da Xunta. O que ten que facer a Xunta é o mismo que fai o Concello da Pobra, destinar recursos. Nós non temos medios humanos tampouco para poder facernos cargo da limpeza, e por iso dotamos da partida orzamentaria e facemos as contratacións para poder atender a estes traballos, e entendo que eles pois deberán facer o mesmo. Gracias. PP.
Pois remata o turno de intervencións, VIPs, non? Pois procedemos entón á votación. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto 10, que é moción do Grupo Municipal VIPs para solicitar á Administración Autonómica o aumento nas axudas e contratacións de socorristas. Ten a palabra o señor concelleiro de Xuventude. Sí, gracias, alcalde. Bueno, nada, vamos a ver, esta moción ven por un motivo moi claro. Vamos a ver, aquí cando chega a época estival, todos sabemos que os concellos duplícase moitos, como pode ser o mellor neste caso, non sei se duplicar, pero aumenta moito a población, tes que facer cargo de ciertos servicios que incrementan, pois, digamos, os costes de servicios que se ven prestando. Este concello, lóxicamente, tamén ten ese hándicap. Entonces, bueno, un deles dos que se suele contratar son socorristas, e aquí desde o ano 23 volvemos a solicitar o distintivo de bandeira azul a ADEA, que é a asociación que o dá para a praia de Cabío. Nos sempre gardamos no presupuesto municipal, por se acaso, polo que poda pasar, unha partida para a contratación de socorristas. Pero, bueno, o máis curioso aquí neste caso é que a bandeira azul a solicita o concello. Cada concello é responsable da súa solicitud, cada concello é responsable de cumplir cos requisitos que a propia asociación impón, pero sempre cando se entregan a cada concello faise un acto ca concelleira de Medio Ambiente. Esta concellería presume dos distintivos que ten Galicia, que non o pide a Xunta, insisto, pero depois resulta que te encontras que a veces as axudas respecto a este tema son plenamente escasas. Aquí na Pobra, poño un exemplo moi claro, no ano 23 ter bandeira azul dá máis puntos, non estaba, é dicir, non porque tes que solicitar en función dos puntos do ano pasado. No ano 23, que foi cando se solicitou, nos deron unha subvención de 25.060 euros para socorristas. Podes contratar aproximadamente un 7 durante 2 meses, aproximadamente. E resulta que este ano, no ano 24, xa foi menos a cuantía, foron uns 15.000 euros, e resulta que este ano, tendo bandeira azul, tendo máis puntos, porque así non lo di o técnico que tramita este tipo de axudas, resulta que nos caen 11.737. Con 11.737 ti podes contratar 2 socorristas. Polo tanto, estarías incumplindo os ratios que a bandeira azul che di para poder ter o servicio. É dicir, hai que ter mínimo na praia de Cabío pola extensión 2, lóxicamente non os podes ter os 7 días da semana sin librar. Polo tanto, necesitas unha plantilla de mínimo 5, que os que están ahora mismo desempeñando este traballo. Entonces, home, o único que lle pido a Xunta é que ahora que ademais volve a haber cursos de socorristas, porque digamos que antes era máis restrictivo, digamos, a hora de obter esta titulación. Agora é verdad que se fixo máis laxa, incluso se creou a figura de auxiliar de playa para facilitalo. O único que pido é que ahora que os concellos solicitan máis socorristas, que a Xunta incremente a cuantía. Ten destinado 1,5 millón no seu presuposto para este concepto. Entonces, home, ahora que se solicitan máis, que incremente. Sobre todo, home, aquí sí que eu vou decir que me parece moita casualidade de Dios que no ano 23, sin bandeira azul, nos den máis que este ano, o ano pasado, tendo. Entonces, claro, non sei se é que cando ven Concello da Pobra din, estes non nos gustan, vamos a darlle menos, que eu entendo que ha de ser así. Pero, bueno, o único que están facendo é perjudicar ao propio Concello, non beneficiando absolutamente a nadie. E, por certo, depois tamén, este ano pasou unha cousa curiosa, que aos 2 días de ter subida a bandeira azul, tendo xa todos os servicios en marcha, resulta que, bueno, é que a min soname esta forma de actuar, porque no seu momento xa se fixo, cheganos un requerimiento de ADEA aos 2 días, dicindo que faltaban cousas, que o baño de minusválidos non tiña pecho, que non sei que non sei canto. É dicir, bueno, a min esta forma de actuar xa me sona. Entonces, bueno, independentemente de que haya xente que este deseando que perdamos o distintivo, non vai a pasar, pero, bueno, quitando estas cuestións, insisto, que sí que se teñen feito no pasado, a proposta é reclamarlle á Xunta, simplemente, que aumente a partida para socorristas. Entendo que se aumenta, ao noso Concello tamén ya de caer máis. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas grazas. Señora concelleira do PSOE. Bueno, vou a votar a favor, porque a verdade é
é que non ten moito sentido. Non ten moito sentido un servicio que evidentemente vai en aumento. Cada ano recibimos máis xente nas nosas playas e é un pouco o que decía Eloi, non? Si recibimos no ano 23 25.000 euros, non ten sentido que vayamos a menos, porque todos sabemos que a vida, os salarios e todo está subindo hacia arriba, non hacia baixo. Entón, claro, non sabemos moi ben a que se debe, ou si o sabemos, ou intuímos a que se deben estes recortes, pero a verdade é que non ten sentido. E unha vez máis, decir que estes recortes que fai a Xunta de Galicia hacia o Concello da Pobra non o fai hacia este goberno municipal, sino que o fai hacia os veciños e as veciñas. Entonces, bueno, sí que nos gustaría que a Xunta de Galicia pois se plantee aumentar esta partida, non? E poñela adecuada ao tempo no que estamos e ao servicio que se necesita nas nosas playas. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Sí, nós tamén imos votar a favor. Aparte nos parece fundamental pois garantir este tipo de servizos que aparte están vinculados ao que a seguridade nas nosas praias e moito máis, como xa se dixo aquí, que podemos presumir de ter moi bons arenais donde cada vez é moita maior afluencia de persoas a eles. Gracias, señora concelleira de Nos Pobra. Sí, efectivamente, temos praias moi boas areais, eles están distinguidos con dous distintivos, un é o do SICTEZ e outro é o da bandeira azul. Entón, está moi ben contar con este servizo por iso, pero tamén é sobre todo por salvagardar a seguridade das persoas usuarias das praias. Cada día son máis, está máis que demostrado que estas socorristas chegan antes que ningún outro tipo de servicio de atención e que salvan vidas, porque a veces son pequenos cortes ou pequenas torceduras, picaduras o que atenden, pero algunha vez, desgraciadamente, pois tamén teñen que facer reanimacións ou atender a cuestións moito máis serias, co cal nos parece de unha grande importancia que manden recursos para axudarnos a ter socorristas e salvagardar a seguridade dos nosos bañistas. Moitas gracias. Señor concelleiro do PP. Bien, nosotros vamos a votar a favor. No se sorprende, porque parece que se sorprende con todas estas cosas, pero bueno, porque oye, entendemos que pedir que manden más dinero es lógico, normal y además obligado incluso. Pero sí creo que no nos parece correcto que una ayuda que se recibe cuando es el establecimiento de los socorristas es una competencia estrictamente municipal, se cuestione ya de repente, de principios, el reparto. Yo no sé los criterios que se utilizan en el reparto, me supongo que será fácil averiguarlos, pero ya dar a entender de principio que realmente sin demostrarlo y sin probarlo, como hacen ustedes en muchas ocasiones, acusar sin pruebas de que el reparto es subjetivo, pues oiga, creo que lo primero que deben hacer, si tienen alguna acusación que hacer, es demostrarla y después acusar. No obstante, compartimos la inquietud de que realmente la seguridad cada vez es más importante, la afluencia a las áreas cada vez es mayor y que, independientemente de que sea una competencia totalmente municipal, pues las distintas administraciones tienen que implicarse y ayudar para poder dar un servicio que lo que garantiza es la seguridad de las personas. Todas y cada una de las administraciones y mejorando incluso el acceso a los títulos de socorrista, que en su momento fue un hándicap muy importante para que realmente hubiera personas que estuvieran dispuestas a realizarlo. Por eso vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor concelleiro de Vips. Ben, nada, eu agradezo o voto a favor, non é que me extrañe, pero bueno, non viña sendo unha postura habitual, entonces, bueno, benvidos, sempre é de sabios rectificar, non hai ningún problema por eso. Respecto dos criterios, eu os poño en dúbida porque eu, tras falar co técnico que as pide, decirme que este ano temos máis puntos que o ano pasado, resulta que nos dan menos, entonces incluso o propio técnico lle extrañou, claro, non sei o que incrementaron o puntos os outros solicitantes, non teño ese acceso, igual hai que preguntar, pero bueno, cando menos ven sendo curioso, sabes?
eu son dos que desconfía de ciertas cousas e políticamente todos sabemos como nos movemos e como funciona isto, que te doy, pero si te intento joder e puedo joderte, te jodo. Isto funciona así e non fai falta que nadie poña cara de sorprendido porque todos sabemos que así funciona. Respecto de que efectivamente usted ten razón, son servicios municipales, pero bueno, tamén vou a dicir unha cousa, é dicir, todo este incremento de turista que ven, é verdad que deixa cartos no Concello, eso beneficia os Concellos, pero tamén beneficia a propia comunidade autónoma, a propia provincia. A propia comunidade autónoma ten un peso moi importante o turismo no seu PIB, entonces é normal que tamén de axudas aos concellos para que os concellos, que son quenes asumen en primeira persona todos estes servicios, pois os podan afrontar, porque ao final o concello se ve beneficiado, sí, pero tamén a propia comunidade autónoma, en este caso a administración que administra, que é a Xunta de Galicia. Entonces, simplemente o que se pide é a axuda. Ahora, tendo en conta que cada vez hai máis socorristas, nós, por exemplo, como anécdota yo conto este ano, nós tiñamos un proceso selectivo feito do ano pasado cunha bolsa de socorristas e auxiliares de playa, cunha vixencia de 2 anos, polo tanto este ano non fixo falta, en principio, volver a convocar, porque estaba a bolsa en vixencia. Tuvemos xente suficiente para cubrir, se non houbera xente, se houbera feito unha ampliación da misma, pero incluso hubo xente que sacou o curso este ano, porque agora a xente, insisto, xa ten máis facilidades para quitalo, e veu preguntando se iba a facer un proceso selectivo, se lle indicou que non, por lo que acabo de explicar. Entonces, insisto, cada vez hai máis. A nós nos hubiera gustado que si, por exemplo, fíxese, si por exemplo nos hubieran dado, xa non digo 11.737, pero se nos hubieran dado 20.000 euros, próximo que nos deron no ano 23, insisto, tendo menos puntuación, pois igual se nos hubiera dado, axustando moito, non ao mellor para dar a toda a franxa horaria que se cubre o servicio, pero si ao mellor para cubrir unha playa que a nós nos parece importante, non temos ahora mismo capacidade para cubrila, porque agora hai 5 persoas contratadas, 3 polo Concello e 2 a través da axuda da Xunta, que dá para 2 meses, os dos Concello, os 3 que están polo Concello están por 3, pero sí que se houbera sido un pouquiño máis, pois igual nos daba para cubrir unha playa tamén moi transitada en fin de semana, que eu suelo ir a esa, que é a Illa. A Illa ten moitísima xente, e eu este ano ni siquiera lle podo pedir aos socorristas que fagan, digamos, paseos hasta a Illa como era o ano pasado, cando tiña 7-8. Entonces, bueno, é verdad que sí que é verdad que tuvemos aí certo prexuicio esperando que, bueno, a cuantía fora non igual no ano pasado, pero si un pouquiño máis, tendo en conta, insisto, que eu non o tramito directamente, pero si que o técnico que o fai me dicía que este ano tiñamos máis puntos. Entonces, bueno, simplemente reclamar que nos dé, bueno, que as aumente para todos, lóxicamente, que a nós nos podamos beneficiar pois dese aumento. Agradecer o voto a favor de todos os grupos, e, bueno, me alegro que estemos todos de acordo con isto. Neste turno, nada máis, bueno, se hai algunha intervención, interveño, se non interveño máis. Grazas, concelleira do PSOE. Bueno, eu creo que non é unha acusación en base a nada. Os datos falan por si solos. Eu xo dixe, non ten sentido que no 2023 nos den 25.000 euros e agora estemos a 11.000 euros, cando todo vai sumando para arriba. O sea, isto vese claramente. Non creo que non fai falta ter ningún coñecemento máis, porque os números están aí e non ten ningún tipo de sentido que nos estén baixando estas axudas, porque os puntos son maiores que no ano 2023, as condicións son mellores, co cal non vexo esa xustificación por ningún lado. Grazas. BNG. Nos Pobra. PP. Bien, yo puedo recalcar lo mismo. Entiendo que, oye, que todos queremos que se mejoren los servicios, sobre todo cuando lo que se trata es de garantizar la seguridad de los usuarios, pero no me parece bien que ustedes acusen sin pruebas. Es curioso, realmente usted me dice que en el 2023 les parece bien el importe. No sé qué ha cambiado, el gobierno es el mismo. No, el gobierno es el mismo, tanto uno en un sitio como en otro. El criterio no puede ser el color del gobierno, porque es más, yo estoy convencido, lo buscaré y, oiga, me supongo que ustedes podían haberlo hecho cuando tenían esas dudas, los criterios de reparto. El que en el municipio de La Puebla tenga más puntuación, y oye, es algo que hay que valorar y sobre todo reconocerles, no implica que el resto de los municipios no tengan también más puntuación. Y no implica que no haya más socorristas en todos los 194 municipios a los que se le otorga ayudas. Si hay más solicitudes y más socorristas y el dinero es el mismo, que creo que es lo que hay que variar, el reparto saldrá menos. Pero lo que no se puede es cuestionar un reparto que sea subjetivo sin pruebas. Pues oiga, presente usted las pruebas de lo que dice, porque acusar de forma muy fácil sin demostrar que realmente el reparto es subjetivo no es...
No, usted tiene derecho a acusar, pero probar lo que acusa. Porque Está no seu turno o concelleiro do PP, parece por que, favor. oiga, esto no vale a decir lo que se quiera. Al menos yo entiendo que un representante, como somos nosotros concejales, debemos respetar al menos lo mínimo, que es, si hacemos una acusación, que tener las pruebas suficientes para poder demostrarlas, no lo que nos guste o no nos guste o intuyamos. Entonces, miren, si hay más municipios y hay más socorristas, el reparto es a menores. Ahora, explíqueme usted entonces cuál es lo que cambió del 23 al 25. Yo entiendo que será menos importe, pero supongo, es decir, ya le vuelvo a decir lo mismo que le dije antes, ni he visto las bases, ni sé los criterios, pero entiendo que los criterios serán objetivos y la puntuación será en base a tal, y habrá más municipios que también habrán tenido más puntuación, seguro que habrá habido más solicitudes y seguro que habrá habido más socorristas. Pero no se preocupe, que en el siguiente pleno le traeré la documentación para que usted pueda al menos rectificar sus acusaciones. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, moi breve, fíxese, eu, independentemente da miña opinión, porque, insisto, eu levo tempo en política, sei como funcionamos, é unha realidade, señor Durán, porque fíxese, por que se limpan unhas carreteras e outras non, da Xunta? Bueno, pois está clarísimo por qué, decir, usted pode decir misa, eu digo yo por qué, a usted, claro, non o vai a reconocer, se fora outra administración se o reconocería, porque, bueno, a mesma acusación que nós lle facemos aquí, fan a ustedes na Diputación de Lugo, por exemplo, é dicir, é así, xógase así, simplemente, pois, eu insisto, eu o que estou pedindo é que se aumente a cuantía das axudas, é dicir, a cuantía é de 1,5 millón desde o ano 23, lóxicamente, se solicitan máis concellos, pois a cuantía, o reparto baixe, eso entendémolo todos, eu hasta eu entendo. Que pasa? O que si me sorprende, insisto, é que a min o que me traslada o técnico, que nós tendo bastante máis puntuación que no ano 23, é que nin siquiera estamos na mitad do que nos deron ese ano. Entón, bueno, pois é simplemente o que me sorprende o que comento aquí. Insisto, a proposta non é que cambien os criterios ou que a nos den máis, é dicir, o que estou dicindo é que aumenten a axuda. A axuda que dan a todos, en global, porque se en vez de 1,5 millón son 2, seguramente algo máis nos caerá. De todas formas, insisto, é un servicio que os concellos estamos obrigados a prestar, é verdad que a competencia nosa, nós non escurrimos as nosas competencias nese aspecto, porque nós sí que contemplamos no orzamento 3, para poder polo menos ter o que é a praia máis concurrida, a que ten o distintivo coberta, e poder dar o servicio. Con 3 é o mínimo que se pode dar, entonces nós temos esa cuantía prevista por 3 meses, insisto, pois ademais agora as temporadas de verdad cada vez son máis largas, bueno, pois eu non me recalco máis, simplemente digo que, bueno, a veces é verdad que os repartos son como son, se atende a quen se atende, bueno, isto é así, non hai que ofenderse por algo que é obvio, se ve. E nada, pois simplemente agradecer o voto a favor. Neste tema, lóxicamente, nesto que estamos falando nos vamos a poñer de acordo, pero bueno, non pasa nada, que a discrepancia tamén é bonita. E nada máis. Moitas grazas. Concelleira do PSOE. Se me perdo. Bueno, pois imos a proceder á votación. Votos a favor. Pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 11, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao cambio de denominación da Avenida da Tomada por Avenida de Severino Escurís Batalla. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, hace unas semanas, por parte del Ayuntamiento y de la Asociación de Empresarios, se hizo un bonito y creo que merecido homenaje a don Severino Escurís Batalla, una persona singular y de nuestro municipio que ha contribuido al desarrollo tanto y al crecimiento económico y laboral de nuestro municipio con el resto de sus hermanos, y creo que entendemos nosotros que realmente es un reconocimiento merecido tanto por su labor empresarial y profesional como su labor personal, demostrada a través de sus bien añorados y sobre todo envidiados 100 años, y que entendemos que es algo que debemos hacer y que incluso agradecemos que se haya hecho. Pero esto que al final es hoy un tema puntual de un día, queremos que realmente debe perdurar en el tiempo y en el recuerdo de las personas. Y por eso lo que proponemos es que la calle del polígono de la Tomada, que se denomina Tomada, pase a denominarse Avenida Severino Escurís Villa, como un reconocimiento a posteriori
de su labor y también de toda aquella implicación tanto profesional como personal que su trabajo durante estos 100 años han servido para el crecimiento de nuestro municipio. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, nada, simplemente comentar que eu estou totalmente de acordo ca proposta que trae o PP e vou votar a favor. Concelleiro Soe. Sí, pois bueno, eu tamén xa demostramos, como decías, fai unhas semanas, non, co acto que se lle fixo desde o Concello, e me parece pois unha boa proposta ese cambio de denominación a Avenida da Tomada por Avenida de Severino Escuriz Batalla, e vou a votar a favor. Grazas. BNG. Bueno, pois desde Nos Pobra tamén imos a votar a favor desta moción. Consideramos que tamén Severino Escuriz Batalla é unha referencia dentro da industria, en concreto da industria conservera, pero en xeral de todo o sector económico da Pobra. Durante tantos anos representou un dos motores de crecemento deste concello, dou moito emprego e bueno, fundou ademais varias empresas que son referencia, non? Entón, nós, por suposto, que imos a votar tamén a favor desta moción. Pepe, non sei se tendes... Bueno, yo creo que es justo reconocer a alguien que con su trayectoria vital, tanto en las distintas facetas profesional y empresarial, que ha conseguido una pequeña factoría como fue Escuriz cuando la fundó su padre, transformarla en un referente a nivel nacional e incluso internacional, y que incluso participando, como bien decía el alcalde, en otro tipo de actividades que fueron en su momento pioneras y que han servido para consolidar aquello que hoy está tan de boga, que es el proceso productivo completo, ¿no? Desde la pesca hasta la transformación, hasta el reciclaje y hasta la reutilización. Entonces, y a mayores, creo que es una persona que en distintos años y épocas de nuestra vida ha contribuido tanto a garantizar puestos de trabajo y crecimiento económico de nuestro municipio, pero sobre todo a preocuparse por distintas facetas que realmente no tenía por qué, y con ayudas a distintas asociaciones y clubs de nuestro municipio. Y por eso creemos que es algo que hay que poner a veces visualmente en ejemplo y que menos que dedicarle una calle de nuestro municipio a alguien que en su dilatada trayectoria de 100 años ha conseguido pues eso, transformarlo y realmente colaborar y contribuir con todos sus defectos y sus virtudes, que como todas las personas tendrán, pero sí que creo que a mejorar la calidad de vida en general de todo nuestro municipio y de nuestros vecinos, como los de la comarca, porque no solo han dado trabajo a los municipios, a pueblenses, sino de otras envergaduras, con el apoyo de su hermano. Y creo que uno de los reflejos incluso más palpables de aquí a la posteridad es que hoy disfrutamos de lo que es un teatro Elma, porque en su momento él personalmente se empeñó, llevando incluso, discrepando con alguno de sus hermanos, el tema de la generosidad en el importe de la venta, que no podía ser de la cuantía que en ese momento del mercado podían obtener. Y esa generosidad que, oye, se ha conseguido perdurar en el tiempo, manteniendo el nombre del recinto en el de sus padres, creo que solo con ese acto pues debía ser ya un reconocimiento público, como si, oye, vuelvo a decir, el que ha hecho el Ayuntamiento y la Asociación de Empresarios en las semanas pasadas, que creo que ha sido un acto bonito, merecido y sobre todo bien valorado. Por eso lo que queremos es que, aparte de esto que se ha hecho en vida, que además es lo más bonito que se puede hacer, algo que perdure para la posteridad y creo que lo mínimo, independientemente que en otro momento nos planteemos a lo mejor la posibilidad de nombrarlo hijo adoptivo, es ponerle una calle a un municipio y sobre todo a la calle donde él, después de haberse retirado de Escuriz por haber cumplido su edad, oye, decidió seguir emprendiendo y generando riqueza y sobre todo garantizando un futuro para su familia y para sus hijos, y oye, y fue el pionero del polígono industrial de la Tomada, y entonces creo que es la mejor calle en la que podemos ponerle el nombre de don Severino Escuriz Batalla. Moitas gracias. Non sei se ten algún partido algo máis que engadir, non sei se o PP quer engadir algo máis. Pois imos a proceder entón a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 10 votos a favor e 2 abstencións.
Imos a pasar agora ao punto número 12, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao edificio de usos náuticos sede do Club de Remo. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Eso, ya han pasado 8 meses del desgraciado incidente que ocurrió en la nave de usos náuticos que estaba cedida al uso del Club de Remo, y seguimos viendo que realmente la estructura está como está, el tejado de la cubierta está en un estado lamentable y vemos que no hay actuaciones al respecto. En los presupuestos del municipio no se ha planteado ningún tipo de reserva económica para hacer ningún tipo de actuación, y por ello lo que planteamos es que se hagan que se asegure el inmueble, porque entendemos que realmente debe estar en una catalogación de ruina para que no haya daños a nadie, eliminar la cubierta, si no es posible hacerlo todo, eliminar la cubierta para que no haya ningún problema de soltura como ya hubo hace unos meses, demoler y asegurar lo que sea preciso y realizar un proyecto de actuación que sea adecuado para recuperar el uso de las instalaciones para el Club de Remo. Grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, bueno, podo estar de acordo co que se solicita, cos puntos, lóxicamente. Non estou tan de acordo ca exposición de motivos, porque, bueno, é tan sencillo como preguntar que actuacións ou que se pideu, que non se pideu, para leválo a cabo. Eu, nun primeiro momento, a verdad, o edificio queimado non me preocupou en absoluto, que me preocupei de que o club pudera salir adiante, co esforzo a colaboración de todas as administracións, unhas fomos máis claras e outras, bueno, trampearon un pouquiño máis, nun principio din unha cousa e depois din outra, pero a isto xa estamos acostumbrados, e unha vez o club, bueno, pois máis ou menos empezou a ter actividade, estaba a cousa un pouquiño máis normalizada, foi cando eu solicitei, de feito fomos co arquitecto municipal para ver realmente se a estrutura tiña un risco os muros de que puderan caer ou derrumbarse. O arquitecto nos asegurou que non. Entonces eu a partir de aí o que solicitei foi reunirme cun arquitecto externo por non sobresaturar ao arquitecto do Concello, que ademais, bueno, tuvo aí un momento de baixa, está outro sustituindo, máis cun contratista para saber o coste da demolición do propio edificio e tamén os residuos que se poden xerar, que se podan tratar. O contratista xa me dixo o coste aproximado, eu esperaba, verdad, unha cuantía máis abultada, de feito me sorprendeu, me dixo, eu por este precio son capaz de facercho, e entonces falamos tamén co arquitecto que se lle encargou para facer un proxecto, sobre todo porque estamos falando dun edificio que ten certo risco e que polo tanto, independentemente que se poda facer cun contrato menor, porque a cuantía non superaría esa cifra, sí que necesitas un proxecto para que traballa ali na demolición, pois sí que o fagan con total seguridade. A previsión é unha vez teña o proxecto, a idea é mirar o presuposto municipal, ver que partidas se poden a través dunha modificación de crédito levar a cabo e lóxicamente deixar a zona deixar que digamos o edificio derruído e a zona é asegurada. O de redactar un proxecto de reparación, claro, aquí é onde surxe unha cuestión, é dicir, eu falando co club, o club co anterior conselleiro de Mar tiña esperanza de poder quedarse na nave na que están, que ademais están metendo bastantes cartos en acondicionar e habilitala, e aquí é cando surxe, digamos, un pouco as dúas vertientes, é dicir, poli bueno e poli malo. O antigo concelleiro de Marlles di que por el non hai ningún problema, que lle vai dar todas as facilidades do mundo, que adelante, que falen con Puertos, que é o ente que tramita. Cando van falar con Puertos a versión xa é diferente, resulta que Puertos xa di que ese edificio é un caramelito e que a eles interesa sacarlle rédito económico. Entonces, bueno, a última vez que eu falín co club,
que tuveron unha reunión con Puertos antes de que o concelleiro dimitise, viñeron máis desesperanzados nese sentido porque, bueno, xa non vían tan posible ao mellor poder quedarse nese inmoble a largo plazo. Entonces sí que me dixeron: Eloi, pois ao mellor hai que ir pensando en redactar un proxecto onde está a nave queimada de facer un novo edificio de usos náuticos. Eu estaba a espera do que eles lóxicamente negociaran, porque se eles conseguiran, como tiñan previsto, unha concesión a moi longo plazo no edificio no que están, pois, bueno, aí te podes plantear, pois, ao mellor non facer un edificio de usos náuticos, senón, pois, outra cousa. Entonces eu estaba pendiente un pouco tamén deles. Claro, que pasa? Pasou o que pasou co señor concelleiro, e agora, bueno, teñen pendiente hasta onde a mí me transmitiron unha reunión ca Nova a ver como respira. Entonces, bueno, o que é o edificio, a señor idea, concelleiro, vaya rematando. Perdón, alcalde. A idea do edificio actual é, xa vos digo, en canto me chega o proxecto, é facer unha modificación de crédito dentro do presupuesto, poder executar as obras de demolición para asegurar a zona. A redacción do proxecto hai que ver tras esa reunión ao final en que se quita en claro. De todas formas, unha vez se redacte ese proxecto, o Concello xa se comprometeu a que unha parte económica dese proxecto, que sería, estamos falando unha cuantía abultada, pode chegar a asumilo. A Diputación xa se comprometeu, e habría que falar ca autonómica a ver hasta que punto pois tamén botaría unha man aí. Gracias, señora concellera do PSOE. Bueno, pois aquí nesta moción vemos, na explicación que acaba de dar o concelleiro de Deportes, pois vemos unha vez máis a maneira de facer política da Xunta de Galicia, porque cando pasou, bueno, pois a desgracia que pasou en xaneiro, as administracións nos movemos o máis rápido posible, constame que todos os grupos estábamos ali, e o Club de Remo tuvo apoio de todos nós. Pero evidentemente a Xunta de Galicia saleu na foto dando unha nave que logo non é tan, non é como se decía na prensa, non a dou, e bueno, agora hai outros requisitos con letra pequena que nunha primeira vez pois non explicaron. A donde vou con todo eso? O Concello fixo os pasos que tiñan que facer coa nave que vostedes están pedindo que aseguremos e que fagamos o proxecto. Fixo todos os pasos, simplemente que o Club de Remo estaba pendiente do que lle dixera a Xunta para nos tamén tomar unha decisión sobre ese inmoble. E unha vez máis nos atopamos ca sorpresa de que a Xunta de Galicia sale dicindo unhas cousas en prensa e agora non sei se está en condicións de cumplila, porque nós xa temos outro tipo de información. E isto, bueno, non é unha acusación, é un pensamento, pero claro, as cousas que se din por un lado e logo as que se fan na realidade, pois non son as mesmas, co cal a nosa actuación vai a ser diferente, vai a ser moi diferente se esa nave vai a ser o Club de Remo ou se esa nave vai a ser outro tipo de instalación. De aí que estamos esperando, como ben di o concelleiro, un pouco a que a Xunta de Galicia decida o que facer. E máis, a Diputación se comprometeu e o cumpleu, o sea, comprometeuse a dar 100.000 euros e o cumpleu. A Xunta de Galicia se comprometeu a dar esa nave, a ceder esa nave ao Club de Remo, e vamos a ver se a cede ou se ao final é o Concello que ten que acabar pagando eses cartos que se lle pide ao Club de Remo por esa cesión desa nave. Co cal todo isto vai a retrasar un pouco máis este proxecto. Moitas gracias, señora concellera do BNG. Nos imos votar en contra desta moción. Os motivos penso que xa explicou de maneira clara o que era o concelleiro de Deportes, pero aparte aquí hai algo que nos chama a atención. Bueno, en primer lugar, este goberno é responsable e así xa se manifestou que xa está actuando, non? Tanto para asegurar o que é esa contorna do inmoble, sino tamén incluso con proxectos técnicos que fan falta incluso para demolelo. Pero que indo máis alá, nós somos coñecedores de que o Club de Remo pois está, a nave que está usando actualmente está moito máis contenta porque consideran que é moito máis aceitada para a actividade que les fan. O que nos parece unha contradición e nos parece, xa non sei se un paripé, unha pantomima, é que Portos, que é unha entidade que depende da Consellería do Mar, e que a Consellería do Mar, tanto como Portos, está neste momento o Partido Popular e que entega responsabilidades, que un diga unha cousa e outro diga outra. Que pasa? Hai diferentes criterios.
E que iso é o que non pode ser. O que non pode ser é que unha entidade deportiva vaya a falar ca Consellería e os responsables lle digan unha cousa e Portos lle diga outra. Porque Portos non só ten personal técnico, hai personal político. Como ten que ser, como ten que ser. Polo tanto, eu penso que o Partido Popular debe falar claro ao clube e falar claro a toda a veciñanza. Moitas grazas. Bueno, pois eu vou a falar en nome de Nos Pobra. Vamos a ver, bueno, na línea do que aquí se expuxo, eu direi tamén que esta nave, o futuro desta nave, desde logo, está de alguna forma ligada ao que pase ca nave na que están actualmente, non? O sea, aquí como ben dixo, ademais, o Concelleiro de Deportes, si se falou xa cunha empresa para proceder, ver as posibilidades de proceder á demolición, pero esta demolición podría incluso non efectuarse si a esta nave non vai o Club de Remo. Podría quedar perfectamente, pois, neste caso, para protección civil. Sería, ademais, unha nave pois estupenda, nun sitio, ademais, privilexiado. Eso suporía que poderíamos aproveitar, ademais, o que son as paredes, que están, como se dixo antes, cando pasou o arquitecto a ver a seguridade da nave, non veu ningún tipo de problema, nin de perigo de derrumbe, bueno, veuse que as paredes podían perfectamente servir en caso de que se podan utilizar, pois en este caso, por exemplo, como pode ser para a protección civil e manter de alguna forma pois a mesma estrutura e o mesmo espacio. Evidentemente, se é remo, se é o Club de Remo, pois sí que hai que proceder ao derrumbe porque estaba ademais aprobada unha ampliación para aí, co cal serían unha estrutura xa pois diferente, entonces sería un pouco absurdo pois manter as paredes, non? Non hai, en este caso, pois unha resposta clara na Xunta de Galicia, porque me consta que o Club de Remo estuvo intentando pois aclarar de alguna forma en como si podrían ter opción de poder ter unha concesión un pouco máis dilatada ou bastante máis dilatada no tempo. Actualmente creo que se falaron de 4 anos, pero nin siquiera están a día de hoxe pois confirmados. Hai unha subvención que lle fai, sí, que a xente di, bueno, pois en este caso a Consellería do Mar pois di que é unha subvención do 90%, ou sea que teñen que pagar o 10%, pero que o 10% son casi, se non recordo mal, 600 euros, creo que eran en concreto 580 euros ao mes. O sea, isto supón, non creo que precisamente que Portos sea unha entidade que, o sea, estos cobran, o sea, cobran desde o primeiro momento. Si contamos que isto está concedido ou están aí polo menos desde xaneiro, estamos en agosto prácticamente, non, estamos en agosto, non? Mañán. Pois isto supón casi pois uns 4.000 euros que terían que facer frente a eles, ou sea que non é algo, como decían antes os concelleiros, non é algo que realmente sea un chollo, non? Ni moito menos. Incluso se pode convertir nun problema. Bueno, eu sobre isto pois non teño nada máis que dicir. Ten agora a palabra o portavoz do PP. Bueno, nosotros traemos una moción para después de transcurrido un tiempo más que prudencial, corregir una situación que entendemos que no es la adecuada, ni a nivel de imagen, ni a nivel de seguridad, ni a nivel de responsabilidad. El uso que se le vaya a dar a las instalaciones será el que ustedes quieran, pero sí que nos parece, después de 8 meses, que no se haya actuado, al menos para desmontar, si quieren o tienen dudas de mantener las paredes o no, desmontar al menos la cubierta y sanear la situación.
entendemos que además la administración tiene que ser, muchas veces dar ejemplo de lo que hace, y lo que no podemos exigirle a los vecinos que mantengan sus fachadas y sus casas en un estado aceptable y estéticamente acorde con el entorno cuando nosotros no hemos hecho nuestros deberes. Por eso es el sentido de la moción. No es el uso que se le va a dar, que oye, ustedes decidirán, tienen la mayoría para hacerlo y si quieren consensuarlo bien y si no, es su decisión. Pero al menos entendemos que lo que es sanearlo, les ha sobrado tiempo para hacerlo. Y eso no tiene nada que ver con el uso, el disfrute que se va a hacer. Una nave que ustedes siempre hablan del Club de Remo, pero oye, quiero recordar es que también está allí el Club de Piragüismo. Nosotros nos centramos en ese tema, pero si quieren que hablemos del Club de Remo y de la nave también no pasa nada, ¿eh? Yo estaba presente en la reunión donde se le ofrecieron 3 alternativas y ellos libremente escogieron, donde se le dijo la cuota y la cuantía, donde se le dijo la bonificación, donde se le dijo el tiempo, que era 2 más 2. Entiendo que ellos quieran más y yo eso todo lo entiendo, es decir, oye, y tienen todo mi apoyo. Y es más, y en esa misma reunión Portos le dijo las circunstancias que había. Aquí nadie tiene que llamarse a sorpresas ni a ninguna, porque no existen. No existe una intención ni la contraria. Creo que, oye, la Xunta, como el resto de las administraciones, y creo que todos los que estamos aquí presentes, hemos intentado ayudarles en un momento y unas circunstancias que eran críticas, incluso muy peligrosas. Y creo que la Xunta ha hecho su parte. Que ellos quieran, pues ya se verá en el tiempo, lo que sea, pero sí que lo que no puede hacer es la administración local hacer dejación de su responsabilidad. Y oye, nosotros tenemos ahí un inmueble, propiedad municipal, en un estado lamentable, incluso diría que vergonzoso, porque en nuestra fachada marítima tener un local en esas circunstancias pues no dice mucho de la preocupación visual, por no decir de seguridad, de nuestro entorno, cuando ya han pasado 8 meses para ello. Me parece estupendo que el presupuesto que tengan sea menos de lo que contaban, que ya tengan la persona, que tengan que redactar el plan de seguridad. Todo eso es estupendo, pero ya actuaciones más graves en circunstancias similares con posterioridad en otras administraciones se ha resuelto con más diligencia, independientemente de que ustedes, lo vuelvo a decir, que el proyecto sea para lo que quieran, ya se verá, si para protección civil, si para el Club de Remo, si para lo que quieran. Yo hoy ya no entro porque tendrán que decidirlo ustedes, pero sí que al menos sacar lo que hay ahí, evitar el riesgo que existe, creo que es su responsabilidad hacerlo. Por eso tenemos la moción. Que quieren hacerlo bien, que no, que han funcionado ustedes estupendamente, pues ustedes mismos. Que la culpa es de la Xunta, pues la culpa es de la Xunta. La única realidad es que tenemos un inmueble municipal con un estado a la este espacio tan largo de tiempo. Y entiendo que en 8 meses han tenido ustedes tiempo para hacerlo. Ojalá lo hagan mañana y háganlo cuanto antes. Si deciden lo que decidan sobre el uso de la misma será para nosotros, oye, importante, pero creo que lo fundamental y sobre todo en el sentido de la moción es que actúen de forma inmediata para asegurar la seguridad, el entorno y eliminen, oye, la cubierta y si las paredes deciden mantenerlas, que las mantengan, pero que lo hagan ya. Y que eso no es competencia ni de la Xunta, ni de Club de Remo, ni las intenciones de unos, ni el uso que se va a hacer, ni el uso que no se va a hacer. Eso ya se verá. El Club de Remo es, yo vuelvo a decir, yo en esa reunión estaba presente y le ofrecieron 3 instalaciones distintas, con 3 condiciones distintas. Y ellos escogieron libremente el que entendieron que para ellos era el mejor. Y creo que, oye, y se han ratificado en su decisión porque creo que además fue la más acertada. En las condiciones que ya estaban, en las condiciones económicas que suponía, en las condicionantes que eso suponía, porque legalmente tiene sus limitaciones. Esto no es un engaño de nadie a nadie. Yo estaba presente, ahora pueden quererme o no, preguntémosle a ellos lo que ustedes quieran. Que después las intenciones sean otras y quieran perdurar en el tiempo, me parece bien, me parece correcto, incluso habrá que apoyarles y ayudarles en ese sentido. Pero eso no quita que un bien local, responsabilidad de la administración local, de este ayuntamiento y de este equipo de gobierno, está en una situación que no debiera estar y por eso tenemos la moción al respecto. Gracias. Señor concelleiro de Vips. Ben, varios puntos moi rápido. Non sei se algún de ustedes veo a película Sully, que era sobre cando caeu un avión ali no río Jackson, e resulta que xulgaban os 2 pilotos, e resulta que metían a 2 nun simulador, e claro, en canto se estampaban os páxaros que joderon o motor contra o avión, os que estaban no simulador xa sabían exactamente que facer. E pois resulta que se demostra que, claro, os 2 que estaban
no avión din, mira, claro, que ustedes xa saben o que pasa, entonces xa toman a decisión no momento, pero nos leva un tempo tomar a decisión. Por que lle digo isto? Porque no momento que se queima o edificio, a mí me importa un carallo o edificio, sinceramente, que a mí importaba era o club. Entonces, eu non me poño desde o primeiro día a ver que pasa co edificio, señor Durán, usted igual ten esa capacidade, pois bueno, pois é o superhome, que lle vamos a facer. Pero eu a min que me preocupaba era o club, que salira adiante. Unha vez o club está sentado, eu cando me poño a preocuparme da nave pedir o proxecto. Polo tanto, usted me día que pasaron 8 meses, sí, pasaron 8 meses desde o incendio, pero non me puxen desde o minuto 1 a ver que pasaba co edificio. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, eu lóxicamente, vamos a ver, eu falo do uso porque usted pide aquí redactar un proxecto para recuperar o seu uso como tal. Eu estou explicando por que ese proxecto a día de hoxe non se está pedindo, estou explicando as circunstancias. Entonces, partindo desta base, que lle hai que agradecer, eu son consciente, que se non fora porque Puerto realmente lle deixa a nave, posiblemente o club tería un problema moi gordo, moi gordo. O Concello non lle iba a poder resolver porque non ten unha nave desas características. Partindo desta base. Pero aquí é onde entra o xogo político que falamos sempre, que usted di, no, isto é unha invención. Non é unha invención, porque mire, esa mesma semana, tras o incendio foi un domingo noite, creo, foi a noite de Reyes. O alcalde tiña unha reunión o venres con Portos. Nós yo transmitimos ao club. O alcalde chamou para ver se esa reunión se podía adiantar. En Portos lle dixeron que non había posibilidad. Pero de repente, non sei se foi o mércoles ou o xoves, aparecen os representantes do club, que eu non o vou decir, solo, en todo caso, criticar as formas, co señor Durán, que debeu facer unha chamada, e claro, como somos do mesmo partido, a nós e a usted se o atendemos. En esa reunión, a min o que me transmite o club é que efectivamente collen a nave grande e lle din que o coste son 280 euros mensuales, porque teñen bonificado un 90% por ser unha entidade deportiva. Noutra reunión que tuveron xa sin o señor Durán, resulta que a cuantía pasa de 280 a 580. Claro, por eso eu lles dixen en todo momento ollo ca letra pequena, porque todo é moi bonito, pero depois hai que ver a letra pequena. Isto neste lugar que, insisto, están facendo unha inversión bastante grande na nave, están moi contentos, a ver que lle di a conselleira nova. Que lle poñen facilidades e se poden quedar aí? Bueno, pois nós decidiremos xunto con eles que se Señor fai... conselleiro, que se fai co uso da nave. E insisto, eu son responsable porque a miña primeira preocupación era o club. E son responsable porque eu xa teño o coste que me vai costar demoler esa edificación máis un proxecto que simplemente estou esperando a telo redactado. Polo coste que a mí se me transmite con a modificación de crédito vaise poder facer o antes posible. Lamento, en todo caso, o retraso, pero insisto, señor Durán, eu desde o minuto 1 non me poño a preocuparme da nave. Me preocupo dos clubs, dos 200 rapaces, a ver que pasaba con eles, vale? E despois, bueno, pois en principio nada máis. Insisto, se ao final hai que facer un proxecto novo, a Diputación xa se comprometeu, porque xa tiña unha cuantía para ampliación de 300.000, dixo que podía ampliar hasta 400.000, o Concello vaya rematando, conselleiro. Alcalde, remato. Na metade, depois habrá que ver pois a Xunta o que pode colaborar en caso de, insisto, que no antigo edificio pois haya que levantar un novo para ese uso. Pero bueno, é que está pendiente un pouco de da decisión pois que poda tomar agora o novo titular da Consellería de Mar co club. Gracias, señora concelleira do PSOE. Bueno, eu creo que o problema está na explicación dos motivos que vostede dá e no que quere transmitir no pleno a, supoño que a xente e aos veciños e as veciñas que nos está vendo, porque vostede está como acusándonos de que estamos deixando un edificio en moi malas condicións e que además que hai un perigo grande, cando realmente de eso nos preocupamos. Para eso vai un arquitecto, ou non vou eu, nin vai vostede, nin vai o alcalde solamente, senón que vamos acompañados duns técnicos que son os que entenden sobre a materia. Creo que nin eu nin vostede estamos capacitados para decir se é un edificio que corre peligro de derrumbe ou non. Entonces, o seu mensaxe, señor Durán, é ese o que quere dar esa preocupación e sempre nas vosas mocións queredes decir o mismo. E son as maneiras que teñen de decir as cousas. E o que vostede di que levamos 8 meses e tal, pois é simplemente o descoñecemento que vostede ten da política municipal e de non preguntarnos se se estaba facendo algo ou non se estaba facendo nada, porque se deron todos os pasos e o edificio está asegurado e temos os informes que din que non ten peligro de derrumbe, porque non se nos ocurriría ter un edificio aí que
fose un peligro para as veciñas e para os veciños. E xa llo explicou o señor concelleiro de Deportes, todos os pasos que dou o Concello, que é o que hai que facer, non a facer a lo loco naves. Bueno, a mellor o Partido Popular está acostumbrado a facer obras faraónicas, vale, mamotretos que despois non valen para nada, sin unha planificación, sin un proxecto e sin ver a finalidade do que fan. Si, é verdade que o Partido Popular está bastante acostumbrado a iso. Bueno, eu por toda esa exposición de motivos que vostedes fan, vou a votar en contra. Gracias, señor concelleiro do BNG. Si, bueno, matizar dúas cuestións, non? O portavoz do voceiro do Partido Popular di na súa intervención que o uso será o que vostedes consideren, non o queiran. Non, aquí hai un uso concreto. O sea, nós nesta moción vamos votar un uso concreto. Eso por unha banda. E por outra banda, eu se estou de acordo, e ten que ver con outras mocións, e tal vez isto é falar un pouco de política en xeral, estou de acordo co Partido Popular de que cando se fan acusacións, lóxicamente estas teñen que vir avaladas por feitos e por datos, non? Pero por eso, cando eu falaba de que iba sendo hora con respecto a isto, de que o Partido Popular, que é o responsable, que o conselleiro da Consellería do Mar e do Partido Popular, os criterios debían ser os mesmos do que ten Portos de Galiza, tamén presidido polo Partido Popular, eu aquí, pois, permítame que dubide que os criterios de Portos de Galiza sean iguais para as mesmas situacións en todo o país. E dubido por unha cuestión moi concreta, un exemplo que me leva a min a dúbida e por iso falo de feitos. Cando eu acudo co alcalde, incluso co arquitecto municipal, a entrevistarme co presidente de Portos sobre a reversión dos terreos do noso concello e lle solicitamos que a ver por que non o da Praza de Abastos, nos di que que non podía ser, porque claro, aí había concesión, sí que era moi complexo. Cal sería a miña sorpresa cando aos 2 días en prensa vexo que nun concello do sur do noso país se iba a revertir o mismo presidente, o mismo responsable e o mismo caso se iba a revertir a Praza de Abastos. Por eso, eu agardo que os criterios para non cederlle a nave ao Club de Remo nas mellores condicións sean os mesmos que vai aplicar en todo o país en casos similares. Moitas grazas. Bueno, pois desde Nós Pobra, evidentemente, estamos na línea na que acaban de falar os nosos concelleiros, sería pois incidir neses puntos, así que únicamente eso, insistir en que para nós é importante a preocupación visual, por suposto, pero sí consideramos máis importante pois a preocupación, en este caso, pois polo Club de Remo, que quedou ben claro por que non, ou penso que quedou bastante claro por que hasta agora non se tomou unha decisión definitiva. Si estamos en eso, está encargado o proxecto, imos a proceder seguramente ao derrumbe, porque desgraciadamente non creo que a Consellería do Mar lle conceda ao Club de Remo o que en este caso desexan, non? Que sería aumentar os anos, o período temporal do que poden disfrutar de esas instalacións, así que supoño que ao final acabaremos pois procedendo ao seu derribo. Esta actuación hasta ahora non a fixemos, pois pensando que podía haber algunha esperanza en que o Club de Remo pudera conseguir pois esa nave. O vexo cada vez máis difícil, é máis complicado, así que me imagino que procederemos en corto prazo ao derribo. E nada máis, pois ten agora a palabra o señor concelleiro do PP, que pode rematar o turno de intervencións. Nada, solo reiterarme lo mismo. Creo que no es un tema de confianza o desconfiar, sino que creo que han pasado 8 meses y está como está. El uso que se dé, nosotros proponemos sabemos que, oiga, nuestras propuestas normalmente, por la experiencia que tenemos, nunca se tienen en cuenta, pero bueno, sí que lo que queremos es que al menos a nivel de imagen y de seguridad eso no creo que ninguno de ustedes diga que está bien. Me sorprendería que afirmen que esté bien. Lo que sí que es cierto es que los sistemas, es decir, los sistemas o los plazos que ustedes se hacen o se imponen, pues no son ni ágiles ni responsables. Y mire, y le voy a poner un ejemplo. En febrero, creo que fue a finales de enero, a principios de febrero, hubo la hortensia, no sé cómo se llamó el vendaval que hubo, que llevó la cubierta de la piscina de Noya. Es todo una cubierta de una piscina de Noya, oiga.
en 2 meses y medio estaba funcionando. En abril creo que empezó a funcionar. Oiga, yo no estoy diciendo que hagan el proyecto porque dependerá de muchas variables, pero oiga, que ustedes desmonten lo que es obvio. Si quieren conservar las paredes, porque oiga, técnicamente se pueden conservar, pero oiga, saquen ustedes la cubierta y hagan algo con ello, porque creo que a nivel de imagen y sobre todo de responsabilidad ha sobrado tiempo para cometer un plan de seguridad para el desmonte de lo mínimo que tenemos que ser exigentes. Pero oigan, si ustedes están contentos y quieren que son muy eficientes y lo han hecho muy bien, es lo que hay. Nosotros por eso traemos la propuesta, porque creo que hemos esperado 8 meses para que realmente, oye, esperando que hagan algo, independientemente que la preocupación de todos, la primera preocupación fue el club y todos nos estamos contentos y creo que orgullosos y satisfechos del trabajo y el esfuerzo que han tenido y sobre todo el ánimo y el empeño personal que han puesto en ello, porque otros se habrían venido probablemente abajo y hoy el presente y el futuro del club sería totalmente distinto, pero a mayores de eso está la responsabilidad municipal, que es velar por la seguridad y el bien de sus inmuebles, que es lo que traemos aquí hoy. Moitas gracias. Pois imos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois unha segunda votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda rechazada a moción por 6 votos en contra, 6 a favor, decide o voto do alcalde. Imos a proceder agora ao último punto, que é o punto 13, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á modificación do anexo de investimentos en relación á Ribeiriña. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, traemos esta moción porque nos sorprende cuando los vecinos de la Ribeiriña, nos sorprende, ¿no? Es decir, cuando ustedes presentan el presupuesto del 2025, traen una partida presupuestaria para realizar la pasarela peatonal de la Merced por 131.800 euros, y cuando tenemos una conversación con los representantes de los vecinos de la Ribeiriña, ya nos manifiestan que aunque ustedes lo llevaban el presupuesto, ya les habían dicho que no lo iban a ejecutar. Algo sorprendente, llevar una actuación cuando ya se decide previamente que no se va a hacer. No sé cuál es el motivo de llevar un presupuesto donde ya reconocemos que no vamos a cumplir lo que ponemos. Pero bueno, independientemente de eso, ya que ustedes no van a cometerlo, porque realmente por las circunstancias que sean, lo que solicitamos es que se destine ese dinero pues para la adquisición de las naves de Adasa como una primera parte para recuperar esa zona y realmente desarrollar allí otras instalaciones y un complejo deportivo, como ya hemos propuesto en otras ocasiones. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de Vic. Bien. Bueno, está claro que o PP está falto dun bo concelleiro de Facenda. Está claro que entre as súas filas usted non o ten, señor Durán, porque senón é que usted non traería esta proposta, pero nin de coña. E voulle explicar por qué. O primeiro xa unha mala lectura do que é o propio orzamento. No orzamento que usted aprobou, mirará ben usted o anexo de investimentos. É verdade, usted non o aprobou, sí. Pero mirará ben o anexo de investimentos, o que vai recollido nese capítulo económico van 28.804 con 19, que é a parte municipal para completar ese proxecto que está financiado cun pos do 23 e por iso ten que constar. Non consta o pos porque xa está noutro presuposto. É dicir, eso despois se engade. Polo tanto, usted fíxese porque a partida de inversión é 1.440.000 e pico mil e en ningún momento van os 131.000. É dicir, polo tanto, o primeiro, saber ler un presuposto. Se non o saben, pregunten. Non pasa absolutamente nada. Que conste, isto xa veu no seu momento como alegación, xa se explicou. Está claro que para profesor non valo, teño clarísimo, ou eu sou moi mal profesor, ou os alumnos pois non teñen atención debida. Eso para empezar. Despois, o que se podría modificar aquí, insisto,
vía modificación de crédito son os 28.000 que está contemplado, e para modificar os outros 103 hai que falar ca Diputación, renunciar, lóxicamente, polo motivo que sea, non se vai poder facer a actuación por permisos imposibles de conseguir ou o que sea. En todo caso, hai que volver a traer unha proposta aquí a pleno, que a Diputación diga que sí, e a partir de aí, pois, sí, se podrá reinvertir noutra cousa. Lóxicamente, xa lle digo, sáquese da cabeza que eu vai a votar a favor de reinvertir 103.000 dun pos en comprar unhas naves ruinosas de propiedade privada. Que, insisto, se o terreno ainda estuvera limpo, incluso hasta podría ser incluso interesante, porque é un terreno bastante amplio, e se podrían facer cousas como usted xa ten dito. Pero aquí, o problema de comprar eso é todo o que hai debaixo. Entonces, bueno, se algún día chega alcalde o quere comprar e asumir todo ese coste da limpeza medioambiental de todo o que hai debaixo, é un problema seu. Pero, desde logo, comigo non conte. E insisto, agora xa poñéndome un pouco en serio, é dicir, non se pode traer unha proposta, o sea, sí que pode entrar lóxicamente, pero non se pode ter unha proposta dicindo de modificar algo que, para empezar, non se pode facer. Vai rematando, señor González. Porque, tal e como o poñen aquí, é imposible de facer. Isto, o único que demostra, insisto, é a nivel presupuestario, cierto desconocimiento. Eu teño dito moitas veces, é dicir, que cada vez que traen unha cousa destas queda palpable que a nivel presupuestario se chegan a gobernar non sei como andaríamos. Gracias, señora concellera do PSOE. Pois, bueno, unha vez máis vamos a votar en contra deste acordo, non, que quere traer aquí. En primeiro lugar, creo que se acaba de deixar claro o concelleiro de VIP que bueno, que xa non teríamos que nin que debatila, non? Porque a verdade está moi mal plantexada e é un descoñecemento absoluto pola vosa parte, entonces xa non tería lugar a debate. Pero bueno, como o motivo é esa compra de Adasa outra vez, porque supoño que vostede quere seguir debatindo ese tema aquí, pois a mesma explicación. Oxalá que a Xunta de Galicia fose tan insistente e ao mellor pois si lle exixira a Xunta de Galicia pois que comprara, por exemplo, porque realmente lle acaba de decir o meu compañeiro que se vostede alcalde quixera comprar pois que o podía facer. A mí me preocuparía bastante como veciño, porque creo que hipotecaría bastante aos veciños e as veciñas da Pobra do Caramiñal, porque como xa expuxemos aquí moitas outras veces, non é só o problema de comprar a nave de Adasa, que seguramente a todos nos encanta o espacio e se poderían facer aí, pois a verdad, proxectos bastante bonitos para o noso concello, pero o problema é ese, Chan, e como está todo eso, e eso sí que sería un problema moi grande para o noso concello. Entonces, bueno, unha vez máis vamos a votar en contra de todo isto que vostede nos trae aquí. Señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde, moi bo día. Bueno, pois fíxense, o BNG non opina igual que os grupos que acaban de falar. Nós non creemos que o Partido Popular non saiba ler o orzamento. Nós non creemos que o Partido Popular non saiba interpretar o orzamento. Sí que sabe. O que pasa que é máis fácil engañar a xente dicíndolle que hai 130 e pico mil euros que non se van a utilizar para unha cousa e se poden utilizar para outra sin explicarlle efectivamente cales son as razóns técnicas de por que non se pode facer. Entón, é peor o caso do Partido Popular porque é a sabendas. O Partido Popular sabe que isto, tal cual como o trae aquí, técnicamente non se pode facer. Pero claro, se o pon así na moción, os veciños pois non lle van querer igual que se o di de palabra, non? E esta é a estrategia do Partido Popular. E fíxense, señor Durán, ou señores e señoras do Partido Popular, no Bloque Nacionalista Galego estamos de acordo en que hai que dúas cousas. Primeiro, adquirir as naves. E segundo, remodelar, ampliar e coidar ambientalmente o resto da zona da Ribeiriña. Cuestión para que o Partido Popular na Xunta de Galicia nunca puxo ningún só euro. Estamos de acordo con vostedes. Cal é a única diferencia entre vostedes e os demais? Pois claro, que vostedes queren que iso se faga a toda costa, con cartos do Concello, que xa se lle explicou aquí
cales eran os problemas, non é o que está á vista, nin siquera é a ruína do que está á vista, sino todo o que hai debaixo, que nin siquera se sabe o que hai, non sabemos o custo de quitar iso de aí, e nós queremos que quen ten os medios económicos e tamén as competencias, porque lémbrolle que as competencias sobre o litoral acaban de pasar, por exemplo, á Xunta de Galiza o pasado 1 de xullo. Pois ben, nós queremos que as administracións que teñen os medios, véxase Estado e véxase Xunta, se fagan cargo desta situación, non só para comprar as naves, non, que se fagan cargo dunha verdadeira recuperación ambiental da Ribeiriña na que hai que incluir, efectivamente, a adquisición de naves. Bueno, pois o Partido Popular está empeñado, e de aí a súa cabezonaría e pola que nós non podemos votar a favor, de que o compre o Concello. E despois que, señor Durán? Vostede sabe que aí hai moito máis de a donde pode chegar o Concello. Bueno, pois, xa lle ofrecemos en unha ocasión, presenten canda nós unha enmenda nos orzamentos do Estado e agora facemos outra oferta. Presentemos xuntos, todos e todas, unha enmenda aos orzamentos do Estado e agora unha enmenda aos orzamentos da Xunta, xa que ten as competencias do litoral, e a enmenda iría no sentido de rexenerar completamente, medioambientalmente, toda a zona que falta por recuperar da Ribeiriña, e eso debe incluir adquisición e saneamento ambiental, xa que vostedes, remato, señor alcalde, xa que vostedes antes estaban tan preocupados de sanear unha nave que está na fachada marítima da Pobra, pois aquí tamén falamos de sanear outra nave que tamén está na fachada marítima da Pobra, verdad? Si non hai máis diferencia que esa, vostede está empeñado en venderlle aos veciños que ten que ser o Concello quen a compre, e nós creemos que o Concello non ten competencias aí, non ten cartos para facelo e non ten medios para asumir todo o que pode haber aí debaixo. Se nos poñemos de acordo en eso, en que sean as administracións que teñen os medios, adiante, non temos ningún problema. Moitas grazas. Bueno, eu vou a falar en nome de Nos Pobra. Vamos a ver. A min nós creemos que evidentemente os 131.000 euros é o de menos. O sea, se realmente pudéramos solucionar o problema da Ribeiriña con esos 131.000 euros, vamos, é que enseguida votábamos todos a favor, e ademais moito máis, eu estaría disposto a subir esta cantidade hasta que nos hipotecara, incluso máis ao Concello, si eso fora a solucionar o problema da Ribeiriña. O problema é que vostede sabe, como quedou moi claro, e creo que as miñas compañeiras pois falaron nese sentido, deixaron as cousas moi claras, pero usted tamén o sabe. Eu penso, como a compañeira que acaba de falar agora do BNG, que ustedes son conscientes e saben precisamente todo o que hai. Esta moción responde máis a motivos pois políticos, propagandísticos, que outra cousa. Saben perfectamente o que suporía para o Concello pois adquirir agora esas naves. Ademais, é un exercicio moi fácil de entender. Eu creo que todos os que nos están agora escoitando en streaming simplemente teñen que facer un pequeno exercicio e pensar de forma moi elemental, non? Ou sea, non é un exercicio moi difícil, é únicamente pensar en que suporía a adquisición destas naves para o Concello en este momento. En esas naves hai, que sepamos, de momento, unha balsa de Fuelol, que hai que, evidentemente, quitala de aí como sexa. Hai un contenedor que sepamos que está contaminado, evidentemente, e non sabemos o que hai debaixo. O sea, é que nós somos responsables de todo o que hai aí. Solo o contenedor que sacou Costas, solo eso, digamos, xestionar os residuos que estaban en ese contenedor costaron 200.000 euros. O sea, un contenedor. É que se nos facemos cargo, se nos emprendemos a compra ahora de estas naves, pode ser a ruína realmente do Concello. Non creo que vostedes queiran a ruína do Concello,
pero é o que realmente de alguna forma están propoñendo con esta moción. Me parece de unha irresponsabilidade, pois, sobresaliente, non? Penso que, desde logo, bueno, nós en concreto, por suposto, imos a votar en contra desta moción. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bien, bueno, es curioso decir, oye, nos acusan ustedes de todo. Solo nos falta haber matado a Manolete. Pero bueno, es decir, no sabemos ver un presupuesto. Lo curioso es que ustedes traigan en el presupuesto una obra que no van a ejecutar. No sé, si eso no es engañar a la gente, no sé lo que es. ¿Que es cierto que la obra tiene una parte de presupuesto del POS y otra municipal? Sin duda. ¿Que es cierto que tendrán que renunciar a la obra? Como han renunciado ustedes durante ya 3 años continuamente a obras. Y que después podrán coger el dinero y aplicarlo a otra cosa. Que esto no va a ser inmediato, sin duda. Es que nadie es tonto aquí, ¿eh? Parece que, oiga, y si alguien engaña, oiga, no sé, díganme ustedes cómo llevan en presupuesto una obra que saben que no van a ejecutar. Explíquenlo, porque realmente creo que es lo que deben explicar a los vecinos. Si son los engañarlos, que después el trámite sea más o menos lento, sin duda. Que no tenga más o menos dificultad la compra, sin duda. Que habrá problemas, sin duda. Pero, oiga, las cosas hay que arreglarlas. Y creo que el primero que tiene que implicarse es el ayuntamiento, porque es el gran beneficiado. Y después tendrá que buscar ayuda de otras administraciones, sin duda. Es la gestión que les corresponde a ustedes, que para eso están gobernando. Pero que, oiga, la oportunidad de comprar eso es única. Y que, oiga, esto surge porque realmente nosotros ya hemos traído una moción al respecto y ya nos han dicho que no. Pero surge porque ustedes traen una partida presupuestaria para hacer una actuación que posteriormente nos enteramos que ya le dicen a los vecinos que no va a ocurrir. Pues oiga, cojan ustedes el dinero de algo que ponen que van a hacer y que saben que no van a hacer, que eso sí que es engañar a los vecinos, y oiga, ya tienen una parte considerable para la adquisición del bien. O si quieren, incluso no lo adquieran, para que ustedes hagan un estudio pormenorizado de lo que supone eso. Si quieren ustedes más garantías, pero oiga, al menos beneficien con ese dinero que tenían pensado invertir en esa parroquia, beneficien a los vecinos de esa parroquia. Y háganlo, porque poner el papelito, los títulos, el dinero, parte de un lado, parte de otro, y después no hacerlo, pues no sé quién engaña a quién. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, varias cousas. Bueno, volvolle a reiterar, o que vai no presuposto é a parte municipal, outros se incorporan a veces está o presuposto aprobado, e ten que ir porque é un POS aprobado aquí en pleno. Insisto, ten que constar no presuposto. Pero non se pode coller cartos do POS e modificalos vía modificación de crédito por decreto de alcaldía como se fora calquera outra partida. Isto ustedes deberían sabelo. Eu, ya está, lles perdono que non o sepan, non pasa nada. Estamos aquí para aprender. Non me ofende, non me ofende que non o sepan. Me preocupa, pero non me ofende. Mire, respecto de que di usted que a partida ou ese momento a inversión era para os veciños, é para todos. É unha pasarela peonil ali na zona da Mercé, que eu son próximo a esa zona. É dicir, é que decir que isto é especificamente para isto, non. Calquera obra beneficia a todos os veciños, independientemente da zona exacta. Lógicamente beneficia máis directamente aos que son da zona, pero beneficia a todos. A min non me gusta facer este tipo de diferenciacións. E depois outra cousa, independientemente que aquí xa lle comentaron os compañeros, que se non houbera ningún problema nese chan, sí, pode ser unha proposta interesante, pero é que se chan ten moitísimos problemas. Hai moita cousa debaixo, que igual nos vamos cerca, polo que comentou solo o alcalde do que hai, ao mellor d'1 millón de euros, solo en limpar e deixar ese chan habilitado. E depois hai que ver o que se pode facer ou non, porque está afectado. A ver agora, que se podría facer ou non, ahora que está transferido na Xunta. Pero que encima non é vas a comprar algo por 80.000, según a versión do señor Durán no anterior pleno, regalado, que vas a ter que invertir 1 millón en deixalo operativo, máis despois o medio millón, os 400, os 300, os 200.000, non que che permitan facer, que encima non vas a poder facer todo o que a ti che dé a gana. É dicir, como comprenderá, non é unha inversión que de por sí a un pois ya trae moito facer. Mira, voulle dicir unha cousa, además vou usar as súas palabras, para que vexa que eu estou atento cando usted fala. Eu me acordo cando viñeron aquí os veciños da Bayuca polo tema de Escurís. Usted dixo, cando votou en contra da proposta que les traían de opoñernos á ampliación, que hai que ver máis alá, e os beneficios futuros que poda haber. Bueno, pois eu, efectivamente, neste caso, voto en contra, porque o que non quero hipotecar o Concello con algo que, ademais, podría ser bo, pero que ten moita trampa. Volvo a insistir, igual que lle dixen o de Portos, é que comprar as naves da DASA ten moita letra pequena.
Señor concelleiro. Porque non se sabe o que hai abaixo. É dicir, insisto, se usted algún día chega a ostentar o posto do alcalde, usted si quere compre, hipoteque o concello, como xa estuvo no seu momento, e compre usted o que queira. Pero eu, mentre este aquí, non o vou a facer por responsabilidade. Gracias, señora concelleira do PSOE. Bueno, pois a mí me gustaría que vostede lle explicase mellor aos veciños da Ribeiriña como os pretende engañar, a verdade, porque sí que penso que quere facer ese tipo de xogo político. E nós sí que nos estamos preocupando por a Ribeiriña, de feito, por eso se están levando obras a cabo ali, por eso se fan actividades, por eso se fan todas esas cousas que se están facendo, co cal nós sí que nos estamos preocupando como claro, como debe de ser, non? Pero eu solamente vou a rematar a miña intervención facéndolle unha pregunta. Vostede súmase ao que acaba de decir a compañeira do BNG a facer esa enmenda para pedir esa modificación nos orzamentos da Xunta de Galicia para que sexan eles, se tanto lle preocupa esa nave e ese chan dos nosos veciños e veciñas da Ribeiriña e dos nosos propios. E vostede se suma a facer esa enmenda e a ir á Xunta de Galicia e presentar esa enmenda, porque eu sí. Agora me gustaría saber se vostede se suma, porque lle está dando, por exemplo, unha saída, e a ver se vostede aí demostra que é tan insistente e lle preocupa tanto esa nave e comprar esa nave co que conleva. Entonces vayamos xuntos á Xunta de Galicia e axúdenos ademais, porque vostede pode facelo ali, que é o voso partido, a poder expoñer e a poder facer esa modificación nos orzamentos da Xunta de Galicia. Moitas gracias. BNG. Señor Durán, eu xa deixei claro en nome do BNG na primeira intervención que usted ven de volta e media de saber o que significan os orzamentos do Concello e como interpretalos e como leelos, pero se fai vostede a lectura correcta non lle é funcional para levar o discurso que quere levar á Ribeiriña. Eso queda claro. O que xa non me queda tan claro, de verdad, porque o dixo na primeira intervención e o dixo na segunda, é que un pouco estou alucinando, non? O que xa non me queda tan claro é que teña vostede idea de que cuestións se poden levar a cabo cos cartos do POS. Faga favor, revise vostede, pídollo por favor, xa que vostede vai a revisar tantas cousas e a traernos tantas cousas no próximo pleno, pídolle encarecidamente que revise por favor cales son os criterios que hai que cumplir do POS. Porque, por exemplo, o POS non permite, non agora, con un goberno do PSOE-BNG, non permitiu tampouco cando gobernaba o PP facer compras. Permite ocuparse de obras e de, como se chama isto, de obras e de servizos de competencia municipal, pero non para facer compras, señor Durán. Eu penso que eso sí que debería saberlo. Ben, e dito isto, volvo a insistir, vostedes queren empezar a casa polo tellado. Por que? Porque lle sirve a vostede para o seu discurso electoral na Ribeiriña. Por que? Porque non teñen absolutamente nada máis que ofrecer, ni nunca o tiveron, porque nunca, absolutamente nunca, investiron un só euro na Ribeiriña como Partido Popular. Nin cando tiñan alcalde, nin cando teñen xunta, nin cando nada de nada. Entón, non empecemos a casa polo tellado. Empecémola polos subimentos, que é por onde hai que empezala. E a proposta é, incluamos a adquisición das naves da Ribeiriña, esa é a proposta do BNG, dentro dunha ampla actuación de recuperación para acabar a recuperación medioambiental da zona da Ribeiriña e, polo tanto, beneficiar non só os veciños e veciñas da Ribeiriña, aos de todo o Concello, evidentemente, pero tamén todo o tema da praia e o que está relacionado cos bancos marisqueiros da nosa confraría. Incluamos a adquisición das naves en ese proxecto máis amplo e vayamos, señor Durán, todos xuntos ás administracións a levar ese proxecto de recuperación, de remate de recuperación medioambiental da Ribeiriña que ten que incluir a adquisición de naves. Volvollo a repetir. Fagamos esa enmenda aos orzamentos da Xunta, fagamos os orzamentos do Estado e a partir de aí, se vostedes están de acordo, este pode ser efectivamente un proxecto absolutamente unánime, non un proxecto partidista intentando engañar a todo o mundo como vostedes están pretendendo. Mais nada, señor alcalde. Moitas gracias, señora concelleira. Bueno, pois eu a verdade pouco máis podo engadir, non? O sea, estou totalmente, compartimos, ademais está moi claro que compartimos todos a mesma opinión
Non dubido, desde logo, da capacidade que ten o PP para poder analizar esta situación. Estou seguro que en Petit Comité, fora de aquí, pois pensan como nós, pero bueno, estou completamente seguro, vamos, ao mellor, se me equivoco, desde logo, sería unha desgracia, non? Porque eu penso realmente que o PP, pois no fondo, quere o millor para este pobo e tamén para a Ribeiriña, pero bueno, en este momento, políticamente, pois convén, en este caso, pois traer a pleno este tema que ademais non ten sentido ningún, non? Ou sea, a nosa preocupación pola Ribeiriña non é menor a que podades ter vos, seguramente incluso é maior, porque estamos compartindo ahora un goberno e sabemos que calquer decisión que tomemos aquí pois influye de feito na Ribeiriña. Creo que desde o principio deixamos moi claro que é unha zona do noso concello, como calquera outra, pero bueno, sí que vimos que en concreto a Ribeiriña estaba pois un pouquiño máis abandonada e pensamos que nos volcamos un pouquiño máis en esta zona, non? É evidente que nós non temos a capacidade para poder afrontar un proxecto deste tipo, sí para mercar as naves, non digo que non podamos gastar os 130.000 euros nas naves, pero xa quedou moi claro o que eso pode supoñer, incluso inda que foran gratis. O sea, porque está moi claro que unha vez que somos nós responsables de ese terreno, pois as sancións vannos a vir directamente a nós, incluso polos verquidos que agora está habendo, que son un problema moi grande para a Ribeiriña e para o noso pobo en xeral e para a Ría de Arousa en xeral, non? Hainos que parar, hai que o traballo ten que vir, sobre todo, e os cartos desde a Xunta de Galicia, porque é evidente que este concello non pode afrontar ningún tipo de recuperación medioambiental desa zona, porque non temos a capacidade, non? E a capacidade é evidente que é da Xunta de Galicia. Ademais, en este momento, son os responsables desa zona. Hasta ahora era Costas, esas competencias pasaron á Xunta de Galicia, así que, ao mellor, o que tería que facer o PP é non traer esta moción aquí, senón ir á Xunta e exixirlle que tome medidas en este caso. E, desde logo, estaremos aí nós tamén. Nós estaríamos encantados de facer tomar unha decisión con vostedes en este sentido, non? E, bueno, por eso, evidentemente, imos a votar que non. Pois remata agora o turno de intervencións o concelleiro PP. Bueno, nada, solo, oye, es curioso que nos tachen ustedes de todo, de irresponsables, de ignorantes, de engaño y de todo. La realidad es que creo que aún no nos dan lo primero no nos han dado una explicación ni satisfactoria ni no, porque nos lo han dado, de por qué han incluido en el presupuesto una obra que sabían que no iban a comentar. Lo segundo, que soy consciente de cómo funciona el POS, ¿no? Y que soy consciente que parte de la obra es financiación municipal y parte es del POS, pero también soy consciente que, como ustedes ya han hecho, renunciado a las obras y se puede volver a asignar la obra. Y se puede volver a asignar la parte correspondiente del POS, que no se puede asignar a la compra de un inmueble, pues se puede asignar a gastos generales y liberamos el dinero suficiente para hacer la compra. Que esto, aquí parece que somos todos, aquí parece que solo sabe alguien, o yo soy tonto, no lo sé, pero no, decía, usted puede cancelar,
y cuando se lo asignen de nuevo, lo asignan a gastos generales y ese ahorro de gastos generales lo aplican a comprar la compra, sí. Bueno, Mire, está no seu turno, por favor, remata o PP, vamos a deixar rematalo, vale? Miren, para que se haga una actuación que todos creo que somos conscientes que es, al menos nosotros, primero necesaria, segundo importante y de una envergadura económica elevada, lo primero que hay que hacer es comprar los terrenos. Cualquier administración para apoyarlo le va a pedir eso. Si ustedes quieren, perdón, escurre el bulto y hagan lo que quieran. ¿Quieren ustedes la implicación de otras administraciones? Es curioso que ustedes gobernando aquí, gobernando en Madrid, cuando la embarcación de costas hace 2 años hace el proyecto de remodelación, no le hubieran exigido ya o pedido o sugerido la compra de las naves y quisieran gastar en el dinero de otra manera. Lo tenían en la mano. Nosotros hemos pedido ese proyecto en varias ocasiones y ni nos ha dado ni copia ni acceso, como todo aquí. Es decir, son tontos, ustedes muy transparentes de bla, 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 pero a la hora de la documentación, nada. Y la realidad es que, oiga, si el planteamiento del alcalde, o bueno, del equipo de gobierno, generalizo porque creo que es una postura, como ustedes decían antes, común, ¿no? Es que es una inversión que se les escapa de la mano, ¿vale? Si ustedes no son capaces de gestionar, vale. Pero miren, el muelle comercial, el relleno, la clausura del vertedero, el mercado municipal, el CAP, las pistas de atletismo, el empedrado de las calles peatonales, pues no sé, las actuaciones, la remodelación del Cine Elma, todas esas actuaciones y más se hicieron con ayuda de otras administraciones. Su responsabilidad es gestionarla, ¿eh? No es la mía, que soy la oposición. Yo estoy dispuesto a colaborar en lo que se necesite y donde pueda hacerlo, igual que lo he hecho en otros momentos. Pero es su responsabilidad gestionarlo, ¿eh? Lo que no pueden es ustedes excusar su responsabilidad y primera, que es la compra del terreno. Que ustedes es la primera. Pero oiga, y si ustedes quieren ayuda de otras administraciones, lo han tenido, como suele decir, oye, en bandeja hace 1 año y pico, cuando Demarcación de Costas ha invertido ahí más de 2 millones de euros, según ellos, y ya podían haber ustedes comprado la nave. O conseguido que en vez de 2 millones de euros invirtiera 2 millones y pico. Y eso es su gestión y su responsabilidad como gobierno municipal, ¿eh? Porque es una actuación en espacio público de nuestro ayuntamiento. Si ustedes no lo han hecho, ahora quieren exigir ustedes algo demás que espacio público de nuestro ayuntamiento. Luego, las naves es privada, pero la actuación que se hizo allí es en espacio público de nuestro ayuntamiento. Pero es que yo siempre he dicho que eran privadas, pero para convertirlo en público hay que comprarlas, ¿eh? Bueno, pues oiga, es lo que tienen que hacer. Y si ustedes tienen un proyecto, háganlo. Y si no lo tienen, pues oiga, me parece bien que nos digan que no a todo, pero planteen ustedes una alternativa que sea real. Porque cuando han tenido la posibilidad no lo han gestionado. Y esto pasa todo por comprar las naves. ¿Que quieren tener garantías? Hagan el estudio que ustedes quieran y determinen. Oiga, y que hay que buscar la colaboración de otras administraciones, sin duda. Pero lo que hay que ser es serios. Y lo primero que hay que hacer para ser serios es no traer un presupuesto municipal donde se incluye una obra que se sabe que no se va a hacer, como se han manifestado los vecinos. Por favor, vaya rematando, señor concelleiro. Ahora, si nosotros decimos ya que ustedes no lo van a hacer, si tienen ustedes el dinero para esta otra cosa, les parece mal. Bueno, oiga, como todo. La realidad es que seguimos opinando lo mismo, que es una actuación que es importante, que sería una modificación importante de nosotros sí. Y que vaya rematando, por favor. La forma de arrancarlo es iniciar el paso. Nada máis, señor alcalde. Bueno, pois moitas grazas. Vamos a proceder entón á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois facemos unha segunda votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda rechazada a moción por 6 votos a favor, 6 en contra e o voto do alcalde. Bueno, pois vamos agora aos rogos e preguntas xa para rematar este pleno. Creo que hai unha pregunta que non sei se a concelleira quere contestar hoxe ou outro día. Creo que sí. Onde está? Leo. O bueno, a leo o PP, xa, si quer. Porque é unha pregunta ao PP. Bueno, la que hemos presentado ayer es cuál es el presupuesto estimado contando con todas las partidas que lo
non sei se a concelleira quere contestar hoxe ou... No, para la celebración de las fiestas del Carmen del Castelo, del Carnaval Caliente, del Carmen de los Pincheiros e del Nazareno. Sí, non teño problema. Bueno, en primeiro lugar, o orzamento é público. Ai, Manolo, creo que tens que apagar ese para que... Nada. Creo que é público e o podes ver, pero en todo caso tamén vos lo digo así un máis ou menos, porque vin a pregunta hoxe pola mañá. O Carmen do Castelo leva 9.000 euros como subvención, creo que xo sabedes. O Carmen dos Pincheiros 35.000 euros e o Nazareno 10.000 euros. A parte deso hai unha partida máis ou menos ao redor de 170.000 euros para afrontar todas as festas. Hai máis que esas, porque está as de Santa Cruz, están as da Mercé, bueno, colaboramos en varias festas. No Carnaval Quente, que non temos Carnaval Quente, entonces non lle vou a contestar porque non existe o Carnaval Quente como tal, entón non sei a que actividade se refiere, a mellor é a outra. E non sei, creo que xa lle respondí, máis ou menos unha partida de 170.000 euros para todas as festas nas que colaboramos. Pois mira, 9.000 euros do Castelo, 35.000 para os Pincheiros e 10.000 o Nazareno. Aclarando tamén que, bueno, para o Carmen do Castelo nos encargamos nós do venres, nos encargamos tamén do venres nos Pincheiros xunto co San Juerguines do sábado, e tamén nos encargamos de o venres, sábado e luns do Nazareno. O Nazareno só se encarga do domingo. Por eso tamén esas todas diferencias. Aparte, nos encargamos, aparte está todo o que colaboramos con servicios municipais, que non se reflexan en cifras, pero sí se reflexan pois no servicio que prestamos, que é unha cuantía tamén bastante elevada. E logo está os 170.000 euros máis ou menos que hai en festexos, para máis festas que estas tres. Bueno, pois moitas grazas. Sí. Bueno, sí, decir entonces, que pregunta? Pero bueno, eso podese facer a pregunta, pero non se ten por que responder agora, claro. Perdón, yo lo que he preguntado es el presupuesto estimado teniendo en cuenta todas las partidas, no solo la subvención directa. Me supongo que... Pero yo te he ido especificadamente por cada una. No que me digas el presupuesto, porque eso yo lo sé también. Decir, yo especificadamente no te lo voy a contestar ahora. Vale. Así de claro, porque la vi por la mañana y tuve más trabajo que prepararlo, sinceramente. De acuerdo. Si, eu quería saber se é posible que decisión ixe a tomar co Club de Piragüismo, porque quedou ali queimado e abandonado ali. Bueno, non sei se quer responder agora o Concelleiro de Deportes. Vamos a ver, club como tal de piragüismo uso aquí leva tempo sin haber. É dicir, hai unhas piraguas onde estaba o edificio dos Náuticos, as piraguas non se viron afectadas e eu xa falín co Club de Remo e unha vez se proceda a condicionar e derrubar a zona como falamos antes, eles me aseguraron que na nave que teñen ahora nova deixaban un espacio para trasladar ali o que son as piraguas, pero leva tempo sin actividade. É verdad que se intentou a través de deporte retomar no verán, pero o problema é atopar, digamos, os monitores que o queiran dar, porque cos que se falou pois non tiñan disponibilidade, pero bueno, pero o club como tal a día de hoxe non consta, o club como tal non consta, non, hoxe día como tal Suso non consta ou non ten actividade, ou a mí non me consta, non pide subvencións, non pide nada, é dicir, non ten actividade, sabes? Bueno, pois yo quería saber si el módulo de atletismo ya está recepcionado, si está acabado, si no está, qué es lo que le falta y qué previsión tenéis para realmente que esté operativo. Pois se quere responder agora ou deixámolo para outro día, porque xa... No, respondo sin problema, porque ademais... Pois se xa breve, por favor. Claro. Poden pasar as preguntas por escrito, porque non están presentadas... No, vamos a ver... Claro, é que non podemos agora demorar demasiado porque... Respondo esta porque, bueno, a mí me aparece aquí no expediente... Perdón. Vale, pero está diciendo si hacen el favor para la próxima vez, ¿no? Por no... Yo entiendo que, es decir, el reglamento no estipula
únicamente que tengan que Bueno, ser por escrito. se dijo, no decimos que el reglamento no lo estipule, sino por deferencia, pues y para agilizar esto, Poden pasar por escrito. claro, si as poden pasar, Rapidamente eu non podo recoller todo o demais. Entón, eu quero recoller literalmente. claro. No, digo que a contexto sin problema porque además a tiña aquí que a presentaron creo que para o pleno pasado, pero non estuve. Vamos a ver, aquí usted preguntaba, e respondo yo que ven aquí ou que me acaba de contestar agora. Vale, bueno, a obra do módulo está recepcionada, sí, a data foi o 11 do 4 do 25, e respecto do que lle falta está tal cual ejecutada, tal cual o proxecto. Que pasa? Faltan tres cousas para que se poda empezar a usar. Un é o pintado, digamos, das líneas, porque no proxecto non estaba contemplado, que é o pintado das 4 calles máis o foso de salto. A parte tamén xa se lle pideu a Spor Maniotas, está pedido hasta onde eu teño conocimiento, tamén para o que son as columnas, unhas proteccións. Non creo que nadie pero bueno, por precaución. E a maiores, que eso sí que non foi unha petición, bueno, do club, unha das moitas que moitas veces fai, que decía que, bueno, que entendían que a iluminación que estaba no módulo, desta iluminación LED, que era un pouco insuficiente, entonces que ao mellor habría que poñer algún foco máis, porque en algunhas partes, bueno, sei que tiñan algo de penumbra según o que eles nos transmiten, entonces se está mirando esas cuestións. O máis urgente, digamos, para que se poda empezar a utilizar, que a idea ahora, sobre todo cando veña o mal tempo, porque está un pouco previsto para iso, é o das líneas, é o máis, digamos, urgente. Pois non che podo dicir, pero bueno, eu intentarei que poda estar antes de outubro, noviembre. O que pasa, ten que vir alguén da Federación para mirar o das líneas, non hai chegar e pintalas así ao loco. É como teñen que vir, a Federación ten que vir facer o da homologación, ou igual aproveitamos nesa data para que tamén xunto que a empresa de pintura pois poda facer ese traballo. O das proteccións aínda non sei exactamente cando lle chegarán, pero bueno, creo que estaban pedidas, según me dixo Ana. Non sei se lle contestei. Sí, Bea, fai. Sí, eu quería facer un rogo e dúas preguntas. O rogo para todo o equipo de goberno en xeral e para o Concelleiro de Facenda en particular. É o que estamos vendo que está sendo bastante eficiente facendo actualizacións continuas de tasas de precios públicos. E quería dicir que hai unha subvención para familias numerosas nas tasas da contribución da auga e da basura. E para acceder a esa subvención hai uns requisitos que se puxeron no ano 2005-2006 e nunca se actualizaron. Neste momento están totalmente obsoletos, estamos falando dunha época onde o salario mínimo estaba en 400 euros, e agora sube bastante máis. Entón, un dos requisitos para poder acceder a esas axudas é, por exemplo, unha familia de 4 integrantes que a renta máxima que non supera os 30.000 euros. Hoxe en día, traballando os dous, eso queda un pouco desfasado. E outro dos requisitos que pon é que o valor catastral da vivenda que non supere os 100.000 euros. Para unha casa de familia numerosa é un pouco complicado, a non ser que sexa antigua. Entón, era o rogo eso, si podían actualizar a subvención eso. Está na da contribución, na da auga e na da basura. Supuestamente se piden os 3 primeiros meses, despois se decía si quedaba lista para poder aplicala para o ano. Eso sería o rogo. A pregunta quería hacerle á Concelleira de Obras que se fixo o acometemento da auga nas carrouchas, da auga da traída. A rúa estaba asfaltada, picouse o asfalto para colocar os tubos, tapárose con terra, non se volveu a asfaltar. Quería saber se non se van a repoñer eso ao seu estado inicial, porque a obra se fixo a finales do ano pasado, se cando se licita unha obra destas non se lle exixe que se repoña todo a como estaba, se teñen que quedar sin asfaltar. Cousas que apareceron na mitad da obra, que se fixeron a maiores, para continuar con ela cando teñamos todo o proxecto listo. E si se continuará. Ella non está acabada. Non, aínda falta outra fase que necesitan os veciños das carrouchas. E a última pregunta era que a nos constanos que houve unha oferta de medio rural para facer unha nave no polígono e para establecer ali unha brigada forestal. Según nos informaron que iba todo a cargo de medio rural, todo o que importaba, simplemente que o Concello tiña que poñer os terreos á súa disposición. Me gustaría saber si está o equipo de goberno de acordo en ceder. Sí, bueno, tratamos eso. En principio parece ser que estamos bastante de acordo en general.
Entonces, pero bueno, xa a resposta definitiva ya vamos a dar precisamente pois a medio rural, pero bueno, en principio seguramente vaya para diante. Pues moitas gracias. Sí. Yo quería saber por qué motivo la gente que está utilizando el campo de Cadreche cuando está abierto se le manda a la policía local cuando no hay ninguna normativa, disposición, protocolo que lo prohíba. Pois ten a palabra o señor Concelleiro de Deportes. Si quer responder ahora, por favor. Sí, respondo breve. O campo de Cadreche, como calquera instalación, un pabellón ou alta, é unha instalación pechada a que se pode acceder con autorización, porque o normal é que o Concello sepa quen usa as instalacións por si chega a pasar algo, porque ao final sería responsabilidade do propio Concello. Que por circunstancias momentáneas, insisto, aí se poda acceder, porque se poda abrir o portal, non quere dicir que ali poda ir calquera a hora que lle dé a gana e usala sin autorización. É dicir, se se pide autorización, se pode usar sin ningún tipo de problema. E respecto de mandar aos municipales, home, non querrá que vaya eu desalojalos. Digo, non me corresponde a min esa labor. E máis, de feito, si lle vou contar unha cousa. Unha vez sí que vi un grupo de rapaces, eu parei ali, porque fui mirar, porque se arreglou un peche ali, fui mirar como estaba e vino xogando. Non estaban facendo nada malo, que eu non digo que fagan nada malo. Eu preguntei, mira, tendes autorización para estar aquí? Ai, non. E digo, home, pois non debería de estar aquí, porque a mí non me consta que nadie solicitara a instalación. E me di, non, xa sabemos quen eres, pero non nos vamos a ir. Esa foi a resposta. Me vou a poñer a discutir? Non, non a miña labor poñerme a discutir. Entonces, simplemente, pois, nada, simplemente ahora, é verdad que falando con algún pai que se enfadou no seu momento, pode ter certa razón, me dixo, home, estaba ben que ao mellor, independientemente de que este pendiente de poñerlle un pecho con chave como teñen o resto, que poñas ao mellor un cartel indicativo de que hai que pedir autorización. E se fixo con todas, é simplemente, é dicir, o normal, señor Durán, entenderá que Deportes sepamos quen está usando as instalacións por si pasa algo. Usted imagínese que pasa algo. Ou usted imagínese que non nos consta que está arreglándose unha portería, non está ao mellor fijada porque non ten previsto que esa semana vai a nadie por ali, van xogar e lle cae encima. O normal é que sepamos quen está na instalación. É dicir, penso que é algo lógico. E conste que neste concello, hasta que eu cheguei, isto era un descontrol, porque da chave antigo da alta tiña chave todo Dios. E todo Dios iba cando lle salía das narices. Por lo tanto, entendo que non é unha forma de gestionar. Que ao mellor a miña non é a mellor. Non digo que sea a acertada ou a mellor. Digo que é a que eu considero que é máis correcta vendo que se fai noutros concellos. E non sei se con isto lle respondo á pregunta. Home, responder, establecer un diálogo mejor. Ahora damos por finalizada la sesión y establece un diálogo con el concejal sin problema. Pois damos por rematada entón o pleno de hoxe sendo as 14:39. Moitas grazas a todos e todas.